Ola, bos días, benvidos á segunda xornada destas xornadas, a terceira edición das xornadas Videoxogo e Literatura, unha mirada transversal. Nesta primeira sesión imos ter con nos a Antonio Gil, Javier Gil González, que é profesor de Análise Cultural, Literatura e Intermedialidade, Cibercultura na Universidade de Santiago de Compostela. É coordinador do Erasmus Mundus Master Crossways in Cultural Narratives da USC, é autor de numerosas publicacións no campo dos Comparative Media Studies, é profesor invitado nas universidades de Braga, Tours, Dijon, Mar del Plata, etc. Tamén é autor da sección narrativa aumentada de El Cuaderno, Cuaderno Digital de Cultura. Sen máis, damos a palabra a Antonio. En mi caso, además de como vigués y de que siempre es un enorme placer tener la ocasión de venir por esta casa y por esta ciudad, he tenido la suerte de haber participado en las tres ediciones anteriores. Y en todas ellas, además, bueno, sin saberlo yo muy bien, se ha ido gestando, se ha ido acabando de fraguar el tema de la propuesta concreta que me trae en esta ocasión, en esta edición en concreto, alrededor de la figura de un autor, Gonzalo Torrente Ballester, intensamente también relacionado con esta ciudad, de la que fue vecino y profesor en el Instituto de la Guía, entre otras muchas cosas. Y digo que me complace muy especialmente porque eso de alguna manera me permite reunir lo que fueron, pues, mis inicios como estudioso de la literatura y de la novela y de la narrativa contemporánea, de este autor principalmente y de Álvaro Cunqueiro, desde la época de mi tesis doctoral, con mis últimos intereses, que están en la senda de la narrativa interactiva y del videojuego y de la realidad virtual, como última frontera, ¿no?, en mi caso, a la que he podido asomarme. Siempre como curioso, ¿no?, más que como especialista o como científico, ¿no? Bueno, también Torrente Ballester como figura es un punto todavía más feliz para mí de unión de la parte personal más implicada en la organización de estas jornadas, si tenemos en cuenta que el director del propio marco fue, si no recuerdo mal, no sé si el primero, no recuerdo si el primero, creo que no, pero sí uno de los primeros directores, gerentes de la Fundación Gonzalo Torrente Ballester en Santiago de Compostela, así que también me ha extendido mi agradecimiento a Miguel Fernández Cid. Y Gustavo Garrido, también director gerente de la Fundación Carlos Casares, constituyó conmigo el núcleo del primer comité que puso en marcha la Fundación Gonzalo Torrente Ballester en Santiago de Compostela. De manera que se venían a reunir ahí, tanto por la parte de los contenidos y de lo académico, como de lo personal, ¿no? Era casi inevitable que surgiera este título de hoy, que no sé cómo quedó exactamente definido en, en el programa, porque los títulos los damos con antelación y luego no nos acordamos de revisarlos en la víspera, pero que viene a ser una lectura en clave videolúdica de cierta narrativa de una obra concreta de Gonzalo Torrente Ballester, ¿no? O si lo podemos formular de una manera un poco más de marketing para titular de periódico, lo que a mí me gustaría o me gusta colocar como idea fuerza o como posible, no sé, leitmotiv para este relatorio, Torrente Ballester Game Designer o algo así. Y en todo caso, algo como retro game designer, ¿no? O como diseñador de videojuegos antes del videojuego, ¿no? De alguna manera. Bueno, vamos a jugar con esa paradoja a lo largo de esta intervención, ¿eh? Para, en lugar de como suele ser frecuente, tanto en mi campo, en los estudios literarios, yo creo que en general, en epistemología, en cualquier campo académico, científico, es común tener una visión siempre muy historicista del objeto de estudio, ¿no? Siempre tendemos a interpretar nuestro presente desde el pasado, ¿no? Tendemos a hacer normas o a suponer que el videojuego, por ejemplo, en este caso, pues normalmente tenderá a comportarse como campo cultural de manera más o menos paralela a como hemos visto que ha funcionado secularmente, pues, la literatura en este caso, o después el cine o las narrativas audiovisuales o la televisión, ¿no? Siempre tenemos esta idea un poco normativa en este sentido cronológico. Quizá por lo que decía o se atribuye a Carlos Marx, ¿no?, de que el presente siempre se construye a partir de los escombros del pasado, ¿no? Bueno, yo en mi caso, en este tipo de propuesta, al menos en cuanto a enfoque a diseño teórico general, quiere hacer un poco lo contrario, quiere hacer un poco situarnos en el presente, donde el videojuego no es una narrativa emergente que acaba de aparecer en el panorama cultural, sino que es ya la narrativa de nuestro tiempo, es ya la narrativa dominante, es ya la narrativa central, es el anillo único que ha subordinado ya como industria, por ejemplo, hace muchísimos años ya que los datos económicos nos la presentan como la industria cultural que factura más que todas las demás juntas, que se dice pronto. A mí siempre me ha costado creérmelo, pero son los datos que nos facilitan, ¿no?, los sociólogos y los investigadores de la cultura. Bueno, y entonces partir al revés, ¿no?, de una mirada en el que la narrativa interactiva es lo normal, es nuestro hábitat, ¿no? Y de alguna manera retroproyectarlo sobre las otras narrativas preexistentes, ¿no?, analógicas, no ya solo la literatura, ¿no? Podríamos decir lo mismo ya, todas son viejas, todas se han quedado viejas ya, del cine, de la televisión, del cómic, etcétera, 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 ¿no? Ya no son estas, las digitales ya no son las nuevas narrativas, ¿no? Las otras, sin ponerme ni apocalíptico ni integrado, ¿eh?, las otras son las antiguas, son las que inevitablemente desaparecerán poco a poco, tarden los siglos que tarden, porque esa es otra variable muy difícil de medir en historia cultural, las inercias y sobre todo el peso que tienen las instituciones educativas y culturales, como esta en la que nos encontramos o la universidad, son realmente apabullantes y a veces estos cambios tardan siglos, no décadas. Yo creo que esta vez no ocurrirá así porque en fin, la aceleración tecnológica que estamos viviendo en los últimos años, ¿no?, donde una generación atrás prácticamente no conocíamos, no ya la internet en los móviles, no ya la noción que tenemos hoy de teléfono móvil, sino la internet como tal, que hace 15 o 20 años era una realidad prácticamente elitista y al alcance todavía de muy pocos de nosotros, ¿no? Así que bueno, esta vez supongo que los cambios irán más rápido. Y esa es la idea general, tratar de suscitar una reflexión sobre la narrativa de Torrente como desde el ámbito videolúdico, desde el ámbito interactivo, y tratar de pensar la creación de un novelista, en este caso su obra en los años 70 aproximadamente. en clave de las características y del lenguaje que después, con las décadas, desarrollará y instaurará como patrón, me atrevo a decir, aunque todavía esto en el campo cultural no se reconoce, ¿eh? No como, en fin, último en llegar y todavía fuera del canon y del prestigio académico y social y cultural, sino al contrario, como el centro en el que ya estamos todos instalados. Un poco esto siempre lo cuento en mis clases o en mis charlas, un poco como les ocurría, supongo que recordaréis, si me permitís el tuteo, así que estamos pocos y a estas horas casi en ambiente de clase, de lunes por la mañana, un poco como les ocurría a aquellos personajes, siempre me equivoco en el título de la película, aquella versión de Amenábar que yo llamo Los Muertos, pero que sé que no se llama Los Muertos, que se llama los Otros, no recuerdo ahora, seguro que la tenéis en la cabeza, donde Nicole Kidman y sus hijos viven en una casa donde perciben fantasmas, ¿no? Cuando en realidad los muertos, los fantasmas son ellos, ¿no? Y lo que están percibiendo es el presente que está vivo a su alrededor. Esto es una metáfora realmente espectacular del cambio cultural, ¿no? Y de cómo se suceden y cómo unas generaciones nos vamos quedando ancladas en los mundos culturales del pasado y percibimos a los demás como intrusos, como fantasmáticos, ¿no? Cuando en realidad no nos damos cuenta que los muertos somos nosotros. Bueno, pues vamos entonces, si con vuestro permiso, me apoyaré también para, ya veis que soy un charlatán y que si me dejo llevar por la digresión acabaríamos el tiempo reservado en reflexiones y preliminares, así que voy a intentar concretar estas ideas en algunos elementos más específicos, ¿no? Bueno, para empezar voy a aludir a un precedente. En los estudios literarios, en los estudios comparados, en los estudios filmoliterarios fundamentalmente, que han trabajado mucho en la cuestión de la adaptación, normalmente centrada en la literatura, ¿no? Novelas de las que se hacían normalmente películas, ese vendría a ser normalmente literatura a cine, vendría a ser el paradigma sobre la que se ha edificado la noción de adaptación que más o menos todos tenemos, en fin, naturalizada, ¿no? Bueno, en los estudios filmoliterarios se manejó hace algunas décadas un concepto que a mí en principio me resultaba enormemente paradójico, y si no lo conocéis es muy posible que a vosotros también os lo resulte, y que es la fuente inmediata del que yo propongo como base teórica de mi acercamiento, ¿no? En el caso del cine y la literatura era la noción de precinema, un término francés, précinéma, que importamos más o menos así tal cual como neologismo, y que venía a referirse a buscar en la literatura en particular. Bueno, tenía dos acepciones muy claras, voy a empezar por la menos paradójica. Una eran los antecedentes tecnológicos del cine, todo tipo de máquina audiovisual, linterna mágica o kinetoscopio o cualquiera de los precedentes de los que podríamos hacer una exposición, ¿no? Como estas maravillosas del MUBI sobre consolas y retro gaming, pero en el caso del cine antes del cine, ¿no? Bueno, esa sería una de las líneas de investigación del precinema. Pero la otra, que es la que nos interesa, o la que me interesa como antecedente, es la que empezó a buscar, por ejemplo, en las narrativas previas al cine y en la narrativa literaria en particular, y en la novela del 19 más en particular todavía, las técnicas que prefiguraban de alguna manera el lenguaje cinematográfico, o elementos que después hemos visto que se constituían institucionalmente en parte del lenguaje fílmico, ¿no? Imaginaros, por buscar algún ejemplo que seguro que a todos nos resultan ya totalmente naturales y trillados, ¿no? Imaginaros en una descripción de una novela de Balzac o de una novela realista, el detalle minucioso de lo que podría ser equivalente en lenguaje literario a un primer plano en lenguaje cinematográfico, a la descripción minuciosa de un objeto o de un rostro, ¿vale? O de un plano contraplano, imaginaros, ¿no? En un diálogo, la descripción de uno de los hablantes y para pasar después a la de otro, o de un flashback, si lo vamos a ver en términos temporales, de un relato que empieza in media res o al final y hace una retrospección para contar luego la historia desde el principio hasta que llega al momento presente del relato. Bueno, ese tipo de fenómenos que denominamos hoy con términos del lenguaje fílmico, pero que claramente estaban o podían estar analógicamente en el lenguaje literario, ¿no? Ese es ese precinema sobre el que yo estoy intentando construir la noción de previrtualidad. No, a falta de mejor término, ¿eh? Porque justo cuando empecé a trabajar en este ámbito, el corpus, los casos de estudio eran o buscaban ser de realidad virtual. Entonces, me cuadraba mucho mejor que haber acuñado algún neologismo del tipo pre-videojuego, pre-ludonarratividad. Pero bueno, cualquiera de ellos estaría en ese mismo eje nocional que nos serviría perfectamente para entendernos o para situarnos. Por lo tanto, lo que voy a intentar hacer hoy sobre la novela de Torrente Ballester, sobre la narrativa de Torrente, es encontrar en ella, igual que hablábamos antes del primer plano o del flashback o del ralentí cinematográfico, de la cámara lenta, encontrar elementos del videojuego, ¿no? Y ese fue el eje de entrada en el mundo narrativa de Torrente, que era muy modesto, por otra parte, o buscar elementos de la interactividad, tal como se han descrito en la teoría, ¿eh? Inmersión, participación, actuación, en fin, transformación de los elementos narrativos de la obra por parte del destinatario, usuario, jugador, etcétera. Y me encontré, eso desde luego, en Torrente es abrumadora la preinteractividad que podríamos encontrar en su novelística. Si tenemos tiempo al final, creo que lo dudo porque ya veo que me voy extendiendo mucho en preámbulos, podríamos pasar a ver este tipo de elementos más indirectamente proto-virtuales, ¿no? Pero concretamente acabé encontrando, no ya esto genérico, sino acabé encontrando la prefiguración de un videojuego, del videojuego, en un texto de Torrente del año 79, ¿eh? Que se llama Cuento de Sirena, ¿eh? No es una novela, es un cuento largo, diría yo. No llega, no, yo diría que no llega a novela corta tampoco. Bueno, se movería en ese ámbito genérico literario, ¿eh? Y me resultó enormemente sorprendente, por la edad de don Gonzalo, ¿eh? Que en el año 79 dudo, por muy avanzado que era, que lo fue, por mucho interés que le tenía la tecnología, que se lo tenía, de hecho, en la fundación se custodian horas y horas de cintas en grabadoras de la primera generación en las que guardaba sus diarios y sus memorias y sus reflexiones sobre la escritura, pero estoy seguro que no llegó al videojuego. Eso, aunque efectivamente en el 79 podríamos buscar, ¿no? En los videojuegos de primera generación y de primera hora, y es posible que alguna consola en su numerosa familia, ¿no? Fue padre de 11 hijos de edades muy desiguales, es posible que en aquellos años en los que estaba en Estados Unidos, el contexto en las universidades y en los departamentos en los que se movía pudo haber permitido algún pequeño contacto con alguien que investigara en este campo, pero, en fin, habría que investigarlo, serían muy, muy, muy puntuales y muy difícilmente podrían explicarnos que fuera algo consciente. Yo creo que es más bien una casualidad, que nosotros hoy podemos leer en esta dirección, pero que no estaba escrita, evidentemente, con esta intencionalidad, ¿no? De hacer ciencia ficción sobre un posible videojuego del que ya tuviera noticias, sino que más bien estaba prefigurando la llegada de cierta interacción a una narrativa verbal y literaria que se le quedaba pequeña de alguna forma y sobre la que quiso fabular, como por otro lado, ¿no? Podemos encontrar antecedentes de este tipo, podríamos llamarlos incunables casi, en cierta tradición literaria del siglo XX, ¿no? Donde nos podemos encontrar casos ya emblemáticos como antecedentes, como proto-hipertextos o denominaciones similares, ¿no? No sé, en El jardín de los senderos que se bifurcan de Borges, o en La rayuela de Julio Cortázar, o en Si una noche de invierno un viajero de Calvino, o en La invención de Morel de Bioy Casares, por quedarnos en ejemplos, la mayor parte de los que he dicho en el ámbito hispánico, ¿no? Pero que sin duda nos permitirían ir a buscar esta previrtualidad de una manera mucho más amplia fundamentalmente a la ciencia ficción, ¿no? A los sensoramas de Philip K. Dick, o al cine sensible de Huxley y a tantas distopías que que han prefigurado unas tecnologías virtuales, normalmente con una visión muy apocalíptica, por cierto, cuando es en esta otra tradición genérica que estoy aludiendo, de la distopía, del futuro que se nos viene encima, de las dictaduras tecnológicas que van a someter nuestra intimidad y nuestra creatividad, ¿no?, y nuestra aproximación a los relatos. Bueno, pues este sería ese muy extenso proemio que creo nos permite ya situarnos en el texto torrentino en concreto, en el que me trataré ahora de atar en corto y de ir a fragmentos, de leeros algunas muestras de esto que os he anticipado como sorprendente hallazgo de el videojuego de la primera máquina virtual, si en aquellas épocas Torrente no tenía como término ni siquiera en su horizonte cultural el videojuego, yo lo llamaría algo así, una máquina narrativa, una máquina virtual interactiva, que me he encontrado en una de sus obras. Añadiría solo, para reforzar muy por encima, muy someramente, este campo nocional que acabamos de apuntar, dos textos teóricos que podrían estar conectados con esta idea, ¿eh? Con esta idea. Uno son los dos clásicos de los años 90 aproximadamente, que es cuando ya sí se empieza a pensar el videojuego teóricamente desde los estudios literarios, desde los estudios narratológicos, ¿eh? Y ahí nos encontramos con, muchos lo conoceréis, el texto canónico ya de Janet Murray, Hamlet en la holocubierta, el futuro de la narrativa en el ciberespacio. Ahí ya tenéis esa retroproyección, Hamlet, la literatura, la tradición, el canon, el autor para Harold Bloom por excelencia del canon universal, ¿eh? Shakespeare en la máquina virtual del Enterprise, ¿no?, en las holonovelas del futuro, que por cierto también empezaron casi antes de que empezara el videojuego, ¿no?, si tenemos en cuenta que la serie de Roddenberry es de los años 70. O un nuevo trabajo cuyo título es ya todavía mucho más directo en esta cuestión, en este enfoque que estaba presentando como original por mi parte y que ya veis que tiene fuentes teóricas claras, ¿eh? El trabajo de Mary Lord Ryan, de pocos años después del de Janet Murray, La narración como realidad virtual. El relato tradicional, la literatura leída desde la aparición del medio interactivo, vamos a llamarlo así. No está, por cierto, no está estandarizado en el análisis cultural, por lo menos en el terreno académico, cómo llamamos, aparte de manifestaciones concretas, como puede ser el videojuego ya para un objeto muy determinado, pero eso, no tenemos todavía una clase genérica para englobar lo que, como estudiosos, percibimos como narrativas interactivas de muy distinto signo, de las cuales el videojuego es solo una concreción, digamos, histórica, ¿no?, o mediática. Bueno, pues la narración como realidad virtual, perfecto ejemplo de esta idea teórica que intento suscitar. Bueno, vamos ya, como digo, vamos al lío. Perdón, los ruidos que genera mientras consulto la hora. De este texto de 1979 que os presentaba, que os anticipaba, El cuento de Sirena. Como digo, salto a leer para avanzar, ¿eh? Me disculpáis si también en esto el registro quizás se vuelva un poco más denso, ¿eh? Y luego podemos volver o preguntar o tener unos minutos. Intento reservar como sea 10 minutos finales para que podamos hablar y que esto no sea un monólogo profesoral. Bueno, se trata aparentemente de un relato tradicional. De hecho, nadie se ha fijado en él en general. En la crítica de Torrente es un texto menor que no ha recibido ninguna apreciación especial de su valor y demás. Pasa como un relato tradicional de cierto trasfondo fantástico, la incorporación más o menos autobiográfica, autoficcional del autor, las reflexiones sobre la propia literatura, elementos todos bien conocibles en los del universo de Torrente, ¿no? La historia, muy en síntesis, os hago un rápido resumen, versa sobre una leyenda familiar que Torrente presenta como de su propia familia, la de los Mariño, perseguidos desde hace siglos por una maldición, que es la de tener que entregar en cada una de las generaciones a uno de los descendientes, a uno de los hijos, a la sirena de Finisterre, a Una llamada sirena de Finisterre, que desconozco si existe como tal y no he hecho esa investigación antropológica en el propio folclore gallego o en la cuentística tradicional gallega, quizá. Bueno, y aunque esto lo digo en nota a pie de página y ahora que no nos oye nadie ni nos están grabando, con una finalidad, esta de entregar un varón de cada generación, de cada estirpe, con una finalidad bastante libidinal, ¿eh?, a la tal sirena del Finisterre, que se reserva, digamos, un buen exponente masculino de cada familia, de cada época, para su propio uso y disfrute. Y no diré más. Sin embargo, este tema, el tema en sí de la sirena y del motivo fantástico, no nos interesa, ¿no? Nos vamos a quedar simplemente con los detalles de cómo percibimos que de alguna manera se nos cuenta esto virtualizándolo, ¿no?, o previrtualizándolo. El tono fantástico del material sí nos sirve para ver cómo nos va llamando la atención, creando suspense, el autor sobre un espacio concreto de la casa del que suponemos que, bueno, suponemos, del que explícitamente Torrente nos cuenta, un primo suyo, que es, se supone, el elegido, el que va a soportar la maldición en el tiempo presente, que es bueno, por cierto, no nos da muchos detalles cronológicos, pero es en el que los trenes tardaban 5 horas de Madrid a Cuenca. Para hacernos una idea, Torrente está fabulando sobre su yo histórico de los años 50, yo calculo, de la posguerra, de los 60 como mucho. Bueno, pues este primo vive en una casa en Cuenca, en el interior, es una casa cueva, una especie de casa cueva, excavada hacia abajo, por cierto, vanguardista, porque también por un tema que la novela trabaja, pero que a nosotros ahora tampoco nos interesa, freudiano, con su madre, ¿no? Una madre dominante y castradora, le prohíbe desde pequeño acercarse al mar. Él acaba yéndose de Galicia, viviendo en el interior, justo para evitar cualquier conato, cualquier posibilidad de que acabe cumpliendo el fatum que inexorablemente lo llevará a desaparecer en brazos de la sirena. Bueno, pues en esta casa, cuando al narrador, cuando al Torrente literario del cuento le hablan de la casa de este hombre y de la visita que le tiene que hacer para ayudarlo, ya el tono fantástico se va concentrando en un espacio de esa casa, ¿eh?, que se nos presenta desde el principio como una especie de habitación secreta, ¿eh?, con este tono de crear suspense, ¿eh? Hay una cosa que me chocó, cito del propio cuento: "Alfonso nos mostró casi toda su casa, pero no toda. Hay un último piso secreto cuya puerta me enseñó Micaela que nadie ha visto, etcétera, etcétera. Cuando le da la furia se encierra allí a tocar solo el violonchelo. Yo no lo creo. Yo creo más bien que haya montado allí el puente de un navío y que se divierta con navegaciones imaginarias". Por cierto, un tema muy de Torrente. Este, lo dejamos ahí. Pero es que aquí, si os fijáis en la lectura que acabo de hacer, está prefigurando un simulador. Si lo leemos desde la mentalidad que os digo, no desde la metáfora literaria de las navegaciones imaginarias de un Cunqueiro, de un Simbad, de un Torrente, sino de esto que estamos hablando, es que montar allí el puente de un navío en una habitación y divertirse con navegaciones imaginarias es un simulador de buques, ¿no?, como podemos hoy encontrar en tantos y tantos equivalentes náuticos o ferroviarios o aeronáuticos o del tipo que sea. Bueno, pequeñísima anécdota que incluso se me había pasado desapercibida hasta que he leído el texto esta mañana, de que aquí hay un simulador prefigurado. Vamos a ir cada vez a cosas más concretas. Por cierto, en otra de las frases, en otro de los fragmentos posteriores, se vuelve a reforzar: "A lo mejor cuando vayas a verlo te descubre el secreto del piso". O sea, que está siempre ahí la cosa de que el tema del cuento va a acabar en esa habitación de alguna manera, como el crimen y como el espacio del suspense. Bueno, voy a intentar saltar también e ir a lo más concreto. El marco general sobre la creación, sobre yo no podía contar esto como una novela porque realmente quiero hacer ver, quiero hacer presente, también todo este tema metanovelesco y metaliterario refuerza esta idea de hacer presente, de estar ahí, ¿no?, que nos llevaría al mundo de lo previrtual en la literatura. Pero vamos a saltarnos este bloque. Por contraste con el modelo literario, y esto va muy bien a la exposición concretamente y a la relación videojuegos, literatura y música, La naturaleza del contramodelo que se propone en el cuento, del contar el relato de otra manera, apunta enseguida a la comparación simbólica y un tanto sinestésica, como el bailar de arquitectura, que decía Frank Zappa a propósito del rock and roll, con el ámbito de la intermedialidad y de lo audiovisual, y muy especialmente de la música. Voy a leer este texto muy rápido, casi sin comentarlo. "Cuando nos quedamos solos, y ya vamos camino de la habitación, me dijo Alfonso", Alfonso es el primo de Torrente, "que a él le apetecía un poco de música y que me invitaba a acompañarle. Puedo darte, si quieres, una taza de café que te mantenga los párpados abiertos". "Querrás decir los oídos", le contesta el alter ego de Torrente, "si va a ser música". Le respondí: "Dije los párpados y dije bien. Hay cierta música que más que para escucharla es para mirarla". Y se sonrió. De nuevo el misterio, de nuevo esa prefiguración de algún tipo de narrativa o de maravilla o de prodigio, así se le califica, o de espectáculo al que estamos a punto de asistir. En este nivel especular en el que nos estamos metiendo, el secreto de la habitación secreta se revela enseguida de naturaleza tecnológica. El contenido de la representación no concierne al relato mismo, sino a la tecnología del relato. Ya veréis qué explícito es esto. Cito de nuevo: "Y ahora, para que veas cómo te agradezco la visita y el haber aguantado mis confidencias, voy a enseñarte el secreto de esta habitación, su maravilla. Lo que voy a mostrarte lo adquirí en Berlín, no hace más de 3 años. Tuvieron que venir especialistas que me lo instalasen y me salió tan costoso que solo recientemente me he visto libre de sacrificios económicos, pero valió la pena". Como veis, tecnología alemana de última generación y poco a su alcance en este caso, económicamente. No sé si se entenderá con el decalaje generacional, algunos yo creo que sí, la referencia en esto de la tecnología alemana de última generación al eslogan publicitario automovilístico ochentero en el que muchos nos hemos criado, ¿no? Para prefigurar esta máquina narrativa, esta primera máquina narrativa torrentina, que por el momento, más que previrtual, es todavía solo audiovisual, concebida, como veis, en 1978, en el que se escribe el texto, y retroimaginada en los años 40 o 50, en ese mundo electropunk en el que los trenes tardaban esas horas en llegar a Cuenca, todavía de válvulas y condensadores, al que no había llegado ni siquiera la electrónica, por supuesto no la televisión, ni no digamos ya los ordenadores. Cuando comience el espectáculo, este que se nos está anunciando, esa indeterminación medial, mediática y tecnológica se constituirá precisamente, mucho más que el contenido mismo del cuento de Sirena, en el objeto de suspense. Cito y nos vamos acercando al meollo del texto torrentino. "Creí que se trataba de otro equipo sonoro, de cualquier prodigio electrónico ignorado todavía en nuestros pagos. Alfonso se dirigió a una esquina de la habitación. Lo que iba apareciendo en el espacio que dejaba libre el cortinaje era una superficie brillante y tersa, como de vidrio o de algo semejante, así de pulido. Toqué. Parecía efectivamente de cristal y ocupaba casi todo el testero, si no eran dos franjas claras, una arriba y otra abajo, que servían al cristal como de marco. Entonces me di cuenta de que una butaca estaba vuelta hacia la que hasta ese entonces había creído pared y ahora empezaba a sospechar que fuese algún último grito de pantalla de cine o algo por el estilo, pues la disposición era la de orientarse a un espectáculo. Ahora vas a ver". Fin de la cita. Como veis, la posible novedad de un cine doméstico en pantalla de cristal de gran formato no parecería a la altura del misterio y la maravilla tecnológica descritos todavía, ni tan siquiera en esas fechas. La revelación que acecha latente en la escena tendrá que ir más allá para adentrarnos en la fantasía de lo previrtual y de lo interactivo. Y aquí lo tenemos. Cito de nuevo: "Había a la derecha, oculta, una especie de tabla de mandos, con dos hileras de botones. Alfonso pulsó uno. El cristal comenzó a iluminarse por la parte superior y con aquella luz tenue y creciente como de un amanecer se me fue revelando el misterio". Veamos, pues, ya tenemos aquí la máquina virtual, el monitor, no me resistiría a decir que a escala de habitación, que es room scale, ¿eh? Aunque sí a la fácil metáfora del cristal líquido, ¿eh? Dado que toda la temática del cuento es náutica y va a ocurrir en las profundidades y se va a autorreferir la visión en esa pantalla como lo que ocurre en un acuario. Esto lo va a decir el texto de forma reiterada como metáfora. Además de eso, tenemos la interfaz, tenemos a un interactor, ¿eh? El término es de Janet Murray, del texto que cité del año 99, a los mandos, ¿eh? Cito de nuevo: "Alfonso había pulsado un botón más y ahora apretaba el tercero, que no sé qué sorpresa traería. Fue como imprimir un orden en aquel revoltijo súbito del despertar, como si a un toque de diana los peces corriesen cada cual a su puesto". Tenemos, pues, un ludonarrador, sino ya un jugador directamente, que combina los botones de un joystick, a cuyos inputs reaccionan mecánicamente los existentes ficcionales. Y, por lo tanto, tenemos claramente la prefiguración de la interactividad. Definitivamente tenemos la representación de un videojuego. Cito de nuevo, y aquí ya vais a encontraros el subrayado, donde nos va a aparecer la expresión, no es de videojuego, pero vais a ver que es muy, muy próxima. "Me preguntó Alfonso que qué me parecía. No salgo de mi asombro. Es un juguete electrónico". Esta es la denominación que se da a sí mismo el dispositivo narrativo. "Es un juguete electrónico. Te explicarás que para adquirirlo haya empeñado mi patrimonio. Por fortuna logré hacerlo y la casa que lo fabricó se avino a introducir algunas modificaciones que le confieren cierta singularidad y que lo hacen más interesante todavía. Debo decirte que el número de sus movimientos es muy grande, pues dependen del orden en que aprietes los botones que ponen en funcionamiento las células. Por ejemplo, es la primera vez que la aparición de los monstruos interrumpe la vida cotidiana de los peces". Como veis, literalmente un juguete electrónico, audiovisual e interactivo, personalizado, personalizable a medida del jugador, ¿eh? Tanto en cuanto hardware, se lo han fabricado para él mismo en Alemania, ¿eh? La máquina, el dispositivo, como en cuanto software, el programa, se lo han diseñado específicamente y incluso veremos en el contenido, no lo veremos, pero si leéis el cuento lo veréis en el contenido detallado de la narración, que tiene que ver, es el programa que él ha pedido para resolver su historia, trauma, mito con la sirena. Es la resolución interactiva, imaginaria, narrativa, fantástica que él le da a su cuento de sirena familiar y particular. Tridimensional, como veis, inmersivo, activo y no lineal. Y aleatorio incluso, ¿no? Como veis en esta cuestión de los finales. Bueno, no sé cómo vamos de tiempo. 5 minutos aproximadamente para intentar eso, darle el último empujón y que nos quede tiempo para comentar o reflexionar un poco entre todos. Como veis, todas las características teóricas que los analistas y los estudiosos de la interactividad en las décadas posteriores van a acuñar para el medio. Nos vamos a encontrar ahí, no puedo entrar en detalle por razones de tiempo, pero podríamos ir haciéndolo igualmente con textos citados que literalmente nos dan exactamente esas imágenes, esas representaciones. Nos podemos encontrar ahí el flow, el flujo que los teóricos del videojuego señalan como la principal característica formal del medio, ¿no? El cambio entre los estados de juego. El juego plantea una determinada situación al jugador, y esto no en general, sino a cada momento, a cada paso, ¿no? La interacción es este flujo constante entre estados de juego y soluciones, respuestas, ¿eh? Que el jugador, que el interactor tenemos que dar a cada una de ellas, ¿no? Nuestras acciones, nuestras respuestas, nuestras reacciones, nuestros movimientos, en fin, todo lo que después se va a articular en función de las reglas y las mecánicas concretas de cada uno de los juegos. Pues esto va a estar clarísimamente prefigurado. Nos vamos a encontrar, puestos a buscar esos equivalentes que os decía del precinema, del primer plano, del flashback, nos vamos a encontrar, por ejemplo, el scroll vertical, ¿eh? En el cuento concretamente, porque en esa película submarina del acuario interactivo en el que nos encontramos, lo que hacemos con la interfaz es subir o bajar, ir hacia arriba o ir hacia abajo por distintos niveles, ¿eh? De esa estratografía, de esa especie de estratografía narrativa. Y eso está claramente narrado literariamente, ¿no? Aunque Torrente no supiera todavía en aquellos años que era el scroll infinito que había, o que inventará, no tengo ahora mismo el dato cronológico, Asa Raskin algunos años después. Está el gameplay, la partida como tal, en su unicidad, en su absoluta e irreductible singularidad, ¿no?, de cada jugador en cada acto de juego. Está la alusión a las reglas y a las mecánicas. Está la propia identificación con el avatar, con lo que ya le pongo términos, por supuesto, actuales a lo que en el cuento son simples analogías, ¿no? Son simples escenas narrativas donde se nos cuentan cosas que nos llevan a esa identificación. Por ejemplo, en el caso del avatar, para veáis exactamente a qué nos estaba refiriendo y por qué es muy divertida. Y quizá la podemos usar como el último de los ejemplos concretos, ¿no? Está contándonos: "Estoy seguro de que ninguna de estas sublimes entidades abstractas habían pasado por las mientes de Alfonso", que es el que está, no lo olvidemos, es el que está jugando a los mandos, ¿no?, el primo, quien en aquel momento se identificaba de la mejor gana con el nadador, que va a rescatar a la sirena del ataque de un monstruo. Peleaba en su pellejo y sufría en su cuerpo la opresión mortal de los tentáculos. Esto que hoy, desde la semiótica de la interactividad, identificamos como propioceptividad, sentir en nuestro propio cuerpo, sentir que estamos ahí en un entorno digital y virtual. Bueno, pues como veis está expresamente también formulado, ¿eh? El jugador que está allí viendo en teoría pasivamente la escena, no, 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 está generándola con sus input-outputs, con sus mandos, ¿eh?, y está peleando en su pellejo, como si estuviéramos en cualquier simulación de lucha, ¿no?, y sufriendo en su cuerpo, lo dice taxativamente, ¿no?, esa batalla, esa interacción. Y, por cierto, la cosa divertida que os decía, este fragmento termina, pero en este caso, ¿quién identificaba al pulpo con el que está peleando? Es el monstruo con el que pelea, ¿eh? Con lo cual, fijaros, hay incluso esta irónica: ¿quién está manejando al pulpo? Si Alfonso es el buceador, el héroe que viene a salvar del monstruo, ¿quién es el pulpo? Ahí está el NPC, ahí está la IA del juego, ¿eh?, y los personajes controlados por el propio programa, ¿no?, frente a la noción interactiva del avatar, ¿no?, manejado en primera persona necesariamente por el interactor. Bueno, pues como os digo, creo que este puede ser un buen momento para irnos directamente a la conclusión. Como veis, en cualquier caso, lo cierto es que en 1978, digo 78 y no 79 porque lo escribió en el 78, pero se publicó en el 79, el mismo año en que aparece Space Invaders, ¿eh?, por cierto, y en la época en que los arcades recreativos estaban comenzando su transformación al mundo de las videoconsolas domésticas, Torrente Ballester fabula en su narrativa, en su novelística, un artefacto electrónico con pantalla, joystick, botones, lo erige en contramodelo del relato literario, como algo que supera, que viene a superar las limitaciones del relato literario, como forma de simulación de lo real e incluso de lo literario y de lo narrativo mismo. Y más aún, dentro del propio mundo de la historia de Sirena, desde el punto de vista temático, interpretativo, convierte a Alfonso, su protagonista, en el interactor y ludo narrador que se construye una realidad virtual alternativa en la que refugiarse de su propia historia familiar, invirtiendo su sentido para construir el suyo propio y sentirlo con su propio cuerpo, en lugar de ser el objeto pasivo de la sirena al que estaba destinado, ser el sujeto activo que la libera y que se libera de esa forma de la maldición a través de ese programa y de esa tecnología que le han fabricado para él mismo, individualizadamente. Como veis, por lo tanto, un mundo virtual y personal en el que el hombre que debía ser entregado a la sirena, como dicta ahora, en cambio, la típica característica de la interactividad y la actuación en el medio videolúdico, será ahora quien tenga todo el poder sobre la historia, y no al contrario. No solo porque como jugador está a los mandos del dispositivo e interactúa con el programa y con la máquina, sino porque además Sino porque esas mismas leyes las ha diseñado él mismo, solicitado a los creadores en las modificaciones que personalizan el dispositivo y el programa. Las mismas que transforman a Sirena de sujeto activo del relato marco a objeto pasivo de la historia enmarcada y al jugador, al interactor, de víctima y objeto del fatum literario en un game designer en toda regla. Y este es el primer posible final, ¿eh? Podríamos seguir extendiendo a la novela mayor, a la novelística mayor de Torrente, este tipo de características, pero yo creo que nos quedamos con este micro caso, ¿eh?, y dedicamos estos últimos minutos a cualquier cuestión que os haya parecido, que pueda merecer tirar del hilo para terminar. Os cedo también la moderación, os veo ahí atrás, Gustavo, Miguel, si es que abrimos esta fase de coloquio. Bueno, vou facer unha primeira pregunta. Lamento non poder ter presentado, estaba nunha quenda de coches aí detrás dun autobús. Non te preocupes. Ti que eres coñecedor, te felicito pola charla, obviamente, o tema que xa me contaras é fascinante. Pero me gustaría preguntarte, ti que eres coñecedor de Torrente, da obra de Torrente, non só de Torrente, polo que eu lin de Torrente tamén, é que, aparte del cuento de la sirena, e outros que tes comentado, outros personaxes, ti crees que en Gonzalo Torrente Ballester había algunha, o sea, él pensaba, avanzaba o asunto dos videoxogos no sentido que influencia que podía ter na literatura, porque creo recordar que o que lle contaba Carlos Casares, por exemplo, sobre os ordenadores, que era o foro dos ordenadores, él decía que os ordenadores estaba convencido que tiñan unha bruxa dentro, uns enanos, que se dedicaba a facer eso, non entendía, decía, non concebía que aparatos físicos por aí, que rodas e chips foran capaces de facer eso. Sabes si él nas súas notas, na súa forma de pensar, nas conversas contigo, adiantaba este mundo? Eu diría que non. Inda que seguro que ti que o trataches e o coñecistes moito mellor que máis directamente que a min, seguro que tamén podes ter unha hipótese sobre isto máis fundada, non? Na miña impresión, lendo a Torrente, non chegou a informática. Foi un escritor completamente analóxico. Puido, quizáis, na súa última época, estou falando, por suposto, destes anos 70, evidentemente, ata os 90, por forza, sí que coñeceu a irrupción do digital. Pero estou seguro que na súa faciana de faceta de escritor, a informática non lle chegou por ningún lado. O seu interés tecnolóxico quedou nos magnetofóns, nas gravadoras, este outro tipo de elementos que lle permitían, non, polos seus problemas tamén de visión, non depender sempre da escritura e do manuscrito. E temos constancia editorial despois de que todo o traballo sobre as súas novelas era mecanográfico, non? Bueno, no seu caso manuscrito, outras persoas incluso lle copiaban a máquina completamente analóxica, é dicir, que nin siquiera traballou con ordenadores, non? Isto penso que é unha certeza. Outra cousa é que nalgún momento lle interesase en coñecer a, por exemplo, sería moi interesante, pero esta investigación teríamos que facela seguramente na familia, falar con José Miguel e cos fillos, para ver si na casa nalgún momento entrou a videoconsola, si este Space Invaders puido ser nalgún momento unha referencia. Pero eu penso que o interés que el puidera ter polos ordenadores sería teórico. Sería polo ordenador como máquina digital e cibernética, non lúdico-narrativa. A isto eu penso que non chegou. É dicir, que o que di nos seus textos é pura fantasía literaria, extraordinariamente coincidente co que veu despois, pero na miña opinión puramente casual. Sí, porque o que sí é verdad, é un concepto, el tiña un concepto sobre todo de só Sí. fago con cousas que non son electrónicas. Pero eu recordo, ahora que falabas, el, por exemplo, me comentaban unha vez, cando eu andaba con libros de viaxeiros, me mandou ler a Matila Ghica. Matila Ghica, para a xente que non o coñece, este príncipe romano, o romano, embaixador, que escribiu aquel libro de Número de Oro, traducción castellana, que era a serie de Fibonacci. Estas cousas se utilizan moito na programación e en as cousas de arte. Ele era un forofo destas pequenas, sobre todo, obviamente, non a nivel, me parece que de coñecemento absoluto, pero sí de buscarlle a gracia, é dicir, buscarlle o que é contradictorio, incluso paradóxico do asunto. E tamén lle prestaba moita atención ao gótico, ao paso do gótico ao románico, no sentido das medidas, o cambio da proporción. É dicir, todo eso, claro, levado aos personaxes non se sabe o que pode dar, de feito, pero bueno, resultou moi agradable esta inmersión, non? Nunca mellor dito, a inmersión. Eu engadiría só que logo nas súas novelas, para min máis interesantes e máis valiosas narrativamente, estou pensando en La isla de los jacintos cortados, estoy pensando en Quizá nos lleve el viento al infinito. Estoy empezando, pero esa es tan grande que me va a costar tiempo volver a ella con esta mirada ahora nueva, en la saga Fuga de JB, evidentemente. Pero en estas novelas hay siempre un anhelo. Por ejemplo, yo lo he estudiado hasta ahora en clave metaficcional, en la de contar qué estoy contando, pero al final, debajo de esa estructura que hasta ahora me llamaba la atención por vía literaria exclusivamente, siempre está esta fórmula, y es: tú, lector, tienes que venirte conmigo al mundo de la ficción, ¿eh? Tienes que meterte en el texto, yo te voy a llevar, vamos a entrar en el mundo de los personajes. Siempre hay este entrar en, pasar algún tipo de frontera, de cuarta pared, ¿eh?, donde, con palabras, evidentemente, se va allí a fabular, con Ariadna en La isla de los jacintos cortados, clarísimamente. Del fuego voy a sacar el mundo de la invención de Napoleón en La isla de la Gorgona, lo vamos a vivir nosotros, vamos a volar, vamos a viajar en el tiempo, vamos a la Gorgona, nos metemos allí y aquí estamos interactuando con el obispo, con el comodoro, con... Es decir, siempre hay ese anhelo de inmersión, como tú decías, que puede ser una fórmula para toda novela, que precisa de la inmersión imaginaria del lector en el universo narrativo, pero también de participación, de actuación, evidentemente simulada, ¿no?, en el caso de un texto literario lineal que estamos leyendo. Pero siempre está eso construido, siempre está eso tematizado en muchas de estas novelas, que es tratar de generar mecanismos literarios para implicar directamente en primera persona y con su propio cuerpo, hacer sentir propioceptivamente y con su propio cuerpo al lector. Y no me extiendo más, perdón por volver a recuperar ideas, por hacer trampa y volver a recuperar ideas del texto. Te traslado, Antonio, un apunte desde el chat de nuestra transmisión online. Tenemos a Gonzalo Torrente, que te quiere enviar un saludo y te hace un breve inciso sobre tu último comentario a Gustavo y te indica que sí que usa el ordenador, pero exclusivamente para escribir. Es muy bueno, ¿no? Es un fake buenísimo. No, debe ser o sobriño de un primo de Álvaro. Sí, vive aquí en Nigrán. Pues perdón, Gonzalo, pero resultaba eso, una intrusión metaficcional y autoficcional interesante, impresionante, ¿no? E interesantísimo. Que sí utilizó, que sí llegó a utilizar el ordenador para escribir. Pues es un dato eso, interesantísimo que tendremos que tener y que incorporar muy... Yo no lo recuerdo, en toda la, digamos, en el aparataje, está diciendo Gustavo que lo corrobora. Yo no recuerdo, ni siquiera en los equipos antiguos, digamos, que en la fundación... Un equipo bastante dos primeiros destos portátiles, non? Sí. Que tiñan na Ramallosa, que era desos que eran como caixas, supoño que sería un IBM ou... En su trabajo de notas sobre cómo escribía, desde luego no quedó esa constancia, ni siquiera de haber pasado por la etapa máquina de escribir, porque él no mecanografiaba ni siquiera. O sea que es interesante ver que sí que intentó, puenteando la fase del mecanoescrito, escribir directamente en los primeros ordenadores. Bueno, pois temos que cortar. Pues es una pena y un placer enorme. Sinto moito que temos que cortar, espero que lle guste que lle gustara a intervención de Antonio Gil. E agora temos a segunda sesión da xornada e que é Miguel Valverde, da Fundación Carlos Casares e, bueno, vamos adiante. Moitas gracias. Muchísimas gracias a vosotros. Hola, bos días a todos e a todas. Son Miguel Valverde, da Fundación Carlos Casares. Eu son un filólogo galego, non teño nada que ver co mundo dos videoxogos e aquí fun víctima dunha encerrona de Luz Castro, que me dixo que presentase este taller. É un taller introductorio para a creación de videoxogos narrativos ou ficcións narrativas sen necesidade de saber programar. Como todo, comezou cun libro, neste caso con moitos, que eran os libros xogos. Nos anos 80 tivo un gran éxito. Eran libros con pasaxes con numeración e, dependendo da aventura que elixiras, podías ir a un lado ou a outro. Pero en realidade, o que marcou a diferenza foi este. Foi o feiticeiro da montaña de lume, que é de Steve Jackson, que, bueno, quen saiba do mundo, a xente que saiba do mundo de rol saberá quen é, de Games Workshop, é unha persoa moi importante neste mundo. Este é o libro que xogaba eu, esta é a cuarta edición, en España foi no ano 84 a primeira edición, esta era a cuarta, en apenas 2 anos. Tivo un éxito arrollador, revolucionou o mundo dos libros xogos e da ficción interactiva, sobre todo para público juvenil e tamén adulto, porque estes libros eran para público adulto. Tiña a característica e diferencia con respecto aos outros libros é de que levabas unha especie de minificha onde podías levar como cuestións de inventario e tamén podías desenvolver combates. De feito, este libro tivo unha repercusión moi importante. Bueno, a historia do libro é que eres un aventureiro que busca un tesouro nun dungeon e tes que derrotar tamén a un feiticeiro que é maligno. O da típica aventura. Como vedes, existe unha gran densidade de ramificacións na historia. De feito, eu non fun capaz de gañar nunca en moitos anos e moitas veces que o lin, porque tes que non só vencer, os combates son bastante complicados nalgúns puntos, senón ademais tes que coller unha serie de ítems especiales para poder acabar ben a partida. Os debuxos, que son de Russ Nicholson, son unha preciosidade e a inmersión facíase máis interesante. Tal foi o éxito que se fixeron videoxogos e libroxogos digitais, nun exemplo de transmedialidade moi interesante. Xa no ano 84, 2 anos despois de que saíse este libro, saiu para fechar Spectrum. Houbo tamén outra versión da Nintendo DS para o ano 2009, unha versión moi boa que mestura xogo de taboleiro, xogo de rol e videoxogo, que é do ano 2016, que foi dun Kickstarter, que funcionou moi ben, e tamén os Fighting Fantasy Classics, que son de Android e iOS, que se poden descargar. Tivo dúas secuelas, tamén xogos de rol, xogos de mesa, incluso un Kindle ebook interactivo que está á venta en Amazon, xa o comprobei e está moi chulo, e incluso un audiodrama. O sea que cubriu moitos aspectos. O único que non cubriu foi unha película, quizáis porque Uwe Boll non se vía interesado. Este. Vale, motores de videoxogos e aplicacións narrativas interactivas baseadas en libroxogos. Está, como vimos, o Fighting Fantasy Classics, que utiliza o motor Gamebook Adventures. É propio de toda a saga de Fighting Fantasy. Como vedes, na aplicación parece un libro, ten distintos enlaces e os combates son automáticos con tiradas automáticas de dados. Entonces o programa leva todo o peso, xa non tens que andar ti cun lápiz e cun papel. E logo tamén de Steve Jackson, a saga Sorcery, que foi moi exitosa, e utiliza o motor Ink, que xunto co Twine é un motor moi interesante. Utilizouse en videoxogos tan chulos como 80 días ou Heaven's Vault. Vale. Hai proxectos en aberto? Pois sí, polo menos ata o ano pasado funcionaban máis ou menos. É o proxecto AON, da saga Lobo Solitario, que traio aquí un libro, que tamén é un tipo de libro xogo, ten unha comunidade moi activa, xa que Joe Dever, que é o autor do libro, que morreu o ano pasado, de feito, cedeu gratuitamente os dereitos, entonces a xente. Traduciu, editou e publicou estes libros. Se queredes baixalo, isto está na aplicación da Play Store, se chama Kai Chronicles. Porque Kai é bueno, a casa a que pertence o lobo solitario. Está moi chulo, ten sistema de guardado, ten inventario que pasa dun libro a outro, entonces está moi ben. Está feito co Quest Markup Language do ano 2000, pero este está desactualizado. Este en 2007 creo que foi a última actualización. De todas formas, está moi ben. O que pasa que requiere certo nivel de coñecementos. Vale. Cantos motores existen para crear ficcións narrativas? En realidade, hai máis de 80 recollidas nunha base de datos que creou Matt Chellen, o cual, bueno, é unha barbaridade e dá a entender o nivel de interese que hai por a creación de narracións e ficcións interactivas. Entre eles, evidentemente, está o Twine, que é o máis coñecido de todos. Pero vamos a falar tamén do Bitsy. Como cheguei eu ao Bitsy? O Bitsy, bueno, é para creación de videoxogos tipo retro de pequena escala narrativos. Bueno, unha imaxe vale máis que mil palabras. Marzo de 2020, plena pandemia, bueno, había moito tempo libre. Nese momento eu tiña ganas de crear un videoxogo, pero claro, non tiña nin as ganas de poñerme a aprender programas concretos, nin programación concreta. Entonces, evidentemente, me metí na plataforma itch.io, que aí se fai de todo, é unha plataforma, bueno, seguro que todos os coñecedes, de xogos indie, e hai de todo, dende maravillas rarísimas ata aberracións terribles, pero hai de todo. Entre elas atopei imaxes como esta e xogos como estes, que estéticamente son moi chulos e me chamaron rapidamente a atención porque parecían así tipo Spectrum, Commodore 64, e parecían interesantes. As características de Bitsy. Como dixen, unha ferramenta para crear en pouco tempo videoxogos narrativos en formato web. O seu autor é Adam Ledoux, pode atoparse en itch.io e pode, como xa veremos, facerse online, editarse online ou baixarse o programa e facelo offline. Funciona moi ben para crear, en realidade vale para o que un queira, pero funciona moi ben para crear xogos narrativos curtos e pequenas experiencias, amosar anécdotas, amosar obsesións, experiencias vividas, emocións, o que se queira. O seu aspecto visual é de arte pixelada retro, accesible, atractivo e divertido, é extremadamente sinxelo de utilizar, non require moito tempo de aprendizaxe para o mínimo, vamos, non hace falta ningún tipo de coñecementos de programación, pero existen moitos hacks que melloran o resultado final que se queira conseguir. Eso xa depende do que un queira e do que un queira profundizar logo na documentación. O seu encanto, porque hai algúns motores un pouco máis avanzados que este, radican nas limitacións técnicas, que son as seguintes. Os xogos teñen, bueno, unha extensión de 128 por 128 píxeles, en 16 cadros de 8x8 e formato HTML. Ten tres cores por cada sala, un para o avatar, ítems, sprites, outro para fondo e outro para o que é o escenario. Non admite nin sonido nin música e non permite que os sprites ou ítems se movan sós. Tampouco é válido para facer plataformas porque non ten un sistema de gravidade, por exemplo. Pero existe unha gran e moi activa comunidade de xente que salta todas estas restriccións. Hai formato HD, hai hacks para meter música, hai hacks para crear gravidade, etc, etc, etc. Vale, e agora vou vos ensinar un pouco como funciona este programa. Vamos a ver. Vamos a ver. Vale, vou empezar un novo. Vale. Esta é a pantalla inicial do Bitsy. Podedes ver aquí o que sería a sala. Espera un segundo, vamos a empezar outra vez. Para atopalo, podes buscar en itch.io ou buscar en Google Bitsy. Por certo, podes utilizar os móviles, se queredes. Xa que dende hai moi pouco, hai apenas un mes, se pode facer por smartphones. Poñemos Bitsy e xa automáticamente aparece aquí a primeira. Vale. Facemos un run tool. Ben. Vale, nada, teño que poñer un novo. Vale. Cousas que atoparedes, entonces. A pantalla de salón. Esta pantalla é onde transcurre todos os elementos do xogo. Un segundiño, aí. Vale. Como vedes, estas ventanas son movibles. Vamos a empezar dende o principio. Aquí arriba de todo podes escribir o título do xogo. Vamos a poñer taller. Aquí podemos acceder á barra de ferramentas que desactiva e desactiva novas ventás que se poden utilizar na área de traballo. Se poden, eso, pechar, mover, etcétera, etcétera. Vale. Eso, temos a ventana de sala, que é onde transcurre todo o elemento do xogo, na que se pode, este botón para executar o xogo en directo e probar as características que teñamos. Móvese esto que pasa aquí? Cos cursores e vale, aquí. Vale. E bueno, eso, podemos ir movendo todo o que queiramos. Na sala inicial, se chama Example Room, sempre convén tela guardada e crear novas. Bueno, temos o botón de xugar, temos o botón de nomear a sala que queiramos. É importante manter un orde se vamos a facer xogos moi grandes que requieran moitas salas. Este serviría para navegar entre distintas salas, estes botones. Este sería un botón para crear unha sala nova, para copiar unha sala existente, por exemplo, esta, a copiamos, esa sería Room 2, evidentemente non aparecen nin os ítems, nin os sprites, nin o avatar, porque están na sala 1, na sala de exemplo, perdón. Esta vamos a eliminar. Este botón de eliminar, para eliminar unha habitación, unha sala que non queiramos, e para buscar, se queremos buscar unha sala en concreto, aparecen aquí unha representación icónica das salas e puntos que indican que aquí hai cousas. Ben saídas, ben ítems, ben avatares ou o que sexa. Vale, logo estaría, vamos a ver, o botón de debuxar, ou a ventana de debuxar. Esta ventana é moi importante porque nela se poden debuxar os ítems que son, os elementos que son interactuables. Está o avatar. O avatar é único, non se permiten facer varias, aínda que hai hacks que permiten que xire a cabeza dun lado para outro, dependendo a dirección a que te movas, etcétera, etcétera. Está tamén o botón de escenario, perdón, o elemento de escenario, o elemento de sprite e o elemento de ítem. O elemento de sprite é un elemento, bueno, pode ser un obxecto ou unha personaxe que non se move, coa que se pode interactuar e que é estática, que non desaparece. Logo está os ítems, que serían sprites, que teñen a mesma condición que os sprites, pero son recollidos polo avatar cando camiña sobre eles. Todos estes elementos, o sprite e o ítem, disparan diálogos, como xa veremos máis adiante. Logo estaría a ventana de diálogos, que é a máis importante, parece moi sinxeliña, pero sin duda é a máis importante, como veremos tamén despois. Logo estaría a ventana para crear cores, para crear as paletas de cores. Como xa dixemos, hai unha cor de fondo, unha cor de escenario, tile ou tesela, como queiramos dicirlle, e unha cor de sprite. Despois estaría a ventana de axustes, podes elixir entre, creo que son uns 15 ou, sí, son uns 15 idiomas, está o español, está o portugués, está o inglés, etcétera, etcétera. A cor da páxina HTML, porque cando creemos o videoxogo non HTML, aquí podemos elixir a cor de fondo que queremos que teña para visualizar en pantalla grande. Como queremos que se visualice a pantalla, o xogo? Podes elixir pantalla completa ou unha resolución fixa. En Itch.io creo que recomendan 512 por 512, que sería 4 veces a resolución da pantalla original do Bitsy. E logo podes elixir tamén a fonte. Eu recomendo todas as Unicode, porque para que apareza o ñ, os Unicode sí que recoñecen, os outros non. Logo se poden descargar fontes, facer que o texto vaya de esquerda a dereita, pero eso son cuestións secundarias. Esta ventana sirve para descargar o xogo como HTML e probalo, ou importar un xogo que teñas ti guardado para poder traballar sobre el. Logo estaría a ventana dos datos de xogo. Aquí se pode ver, pois, un pouco o deseño interno de como funciona. Como vedes aquí, as habitacións teñen distinta. Aquí se pode ver os 128 caracteres dunha sala. Dependendo un pouco do que haxa, como por exemplo esta A indica que é un tile que se corresponde con estas teselas de aquí. Vale. Logo hai unha ventana de inventario que veremos tamén máis adiante, outra de saídas e finais, ou unha para atopar elementos, podes buscar entre todos, avatares, teselas, sprites, items ou salas. Unha ventana para gravar GIFs, que permite ben para a súa aplicación Itch.io ou simplemente para enviar algún GIF por algunha rede ou que se queira, e logo o botón que utilicei antes de borrar toda a información e facer un xogo novo. Ben, vamos agora a falar un pouco máis en concreto de como funciona a creación de xogos interactivos neste punto. Por defecto trae algúns exemplos xa, como pode ser unha chave, unha taza de té, e logo en ítems, un sprite que é un gato, a mí parece ser máis un perro, pero bueno, un solo tile que é un bloque e un avatar. Vale, que podemos facer co avatar? Podemos, bueno, non dixen nada, pero este botón da grella que permite activar e desactivar para ver ben como funciona o asunto. Igual que aquí, se activamos o botón de visibilidade, veremos que tamén podemos activar e desactivar a grella. Se queremos animar, por exemplo, un avatar, podemos darlle aquí, e ten dous frames de animación. Podemos elixir calquera dos dous para cambiar a animación. Por exemplo, vou facer así. Entonces vedes que lle late o corazón, por exemplo. Podemos facelo aquí ou facelo aquí. Vedes que aquí a cor é un pouco distinto, non sei se apreciará, pero cando se fan cambios hai unha cor máis escura e unha cor, bueno, isto quen traballe con pixel art, con programas, isto é moi útil, sombrea lixeiramente para que se saiba onde está a outro frame, o frame original. Vale, pois xa temos animado o noso avatar. Podemos animar tamén calquera tesela que creamos. Podemos crear tantas elementos de escenario como queiramos. Vedes, por exemplo, que para crear dibuxos concretos pode ser un pouco complicado, xa que hai que traballar en separado en cada un dos cadros, e son 16 cadros por cada lado. Existen, como veremos, ferramentas que permiten transportar unha sala completa, crear unha imaxe e transportarla despois a unha sala. Imaginamos, bueno, queremos convertila, por exemplo, en parede, que esta é moi importante para delimitar por onde queremos que vaya o noso avatar. Se vemos aquí, collemos aquí en visibilidade e seleccionamos muros, veremos que agora aparece isto en branco. Significa que se queremos xogar, non poderemos pasar por moito que queramos de este espacio. Vale, quitamos a visibilidade de muros. Vale, podemos animalo dándolle o botón de animación, animando, por exemplo, poñendo así. E veremos que se pode facer isto. Tamén se poden animar máis de un cadro? Sí, coñecendo un pouco como funciona os datos do xogo, sí que se pode. Pero bueno, non vamos a entrar neso porque xa é moi complicado. Logo estaría os sprites, que teñen un elemento de diálogo nos que se abrimos. Aquí vamos á parte de diálogo neste caso do gato. Ten o nome de Cat Dialog, que é o que aparece aquí abaixo, como podedes ver. Podemos navegar entre os distintos diálogos que hai. O diálogo da chave, o diálogo do título, que se pode cambiar cando queiramos, o diálogo do gato, o diálogo do té, etc, etc, etc. Vale, podemos entonces modificar certas cousas clicando sobre a caixa de diálogo. Podemos cambiar, facer efectos de cor. Seleccionamos o texto, poñemos cor, e sería a cor número 1, que neste caso sería a cor de fondo. Se lle damos aquí, podemos ver como cambiou no título, puxemos a cor azul, como podedes ver. Vale, ten algunhas outras máis. Podemos seleccionar unha sobre outra. Queremos que sexa azul e tembloroso, podemos crear isto. Como vedes, xa se crea unha serie de código que non necesitamos saber, pero está aí. Se lle damos outra vez a jugar, veremos que agora o título se pon tremoroso e está nesa cor. Podemos insertar debuxos nos textos. Neste caso, acabo de insertar o avatar A, que se crea unha pequena icona no diálogo e aparece aí posteriormente. Neste caso, podemos darlle un espacio para que quede separado e aparecerá aquí. Isto é moi interesante por se queremos facer diálogos e queremos que apareza a icona de quen fai o diálogo en cada momento, utilizando cores, utilizando este tipo de recursos. Bueno, cando lle damos aquí a xogar para probar o xogo, veredes que o resto das pantallas se quedan en branco para non poder interactuar con elas. Isto é moi recente, ten menos dun mes este último cambio, porque antes, se non te dabas conta, seguías editando e non quedaban os cambios guardados. Os sprites, eso, poden ter este diálogo, e aparte deste diálogo podemos engadir moitas máis opcións. Isto verémolo despois na parte de diálogo, porque é moi extenso. E despois está os ítems, que tamén, como os sprites, se poden animar en calquera momento. Os ítems tamén poden animarse. Por certo, vamos a ver, esto así e esto así. Vale. Se queremos, podemos colocar tantos ítems como queiramos. Recordad que sprite solo se pode colocar un por sala, non podemos colocar máis. Se intentamos colocar outro, o que fai é movelo de espacio. Por qué? Porque terá elementos únicos de cara a variacións, a elementos opcionais, etc, etc. Se queremos crear un sprite idéntico, recordade que temos o botón de copiar e podemos crear un sprite B, podemos poñer gato 2 e podemos colocalo. Evidentemente podemos animalo de forma distinta, como queiramos. Vale. Se queremos seleccionar un ítem concreto para non crear un novo, para movelo de sitio, o botón Alt, vamos a crear un novo ítem. Un segundo. Ah. Bueno. Vale. Non sei por que non quere. Bueno, ítem, queremos facer un novo, damos o botón máis e aquí podemos crear o que queiramos. Vale. E o podemos colocar logo onde queiramos, eso non hai problema. E podemos navegar entonces sobre aquí. Ajá. Queremos coller este de aquí co botón Alt. Bueno, hoxe non me quere funcionar o tema. Cousas do directo. Vale. Bueno, nada, eso. Despois, se queremos xerar diálogo, como vos dicía, podemos facelo nesa caixa e imaginade que queremos. Vamos a ver. Vale. Vale, vamos por aquí. Creamos. Collimos un sinal. Como é un ítem, desaparece. Todos os ítems podemos ver na parte de ítems que van aumentando. Collimos un T e un ítem. Vamos a mover isto para aquí para poder velo. Isto é moi importante despois para crear condicionais e variables distintas. Vedes que cada vez que collo un T, automáticamente se me ilumina isto indicando que hai un cambio na contaxe dos ítems. Vale. Vamos a crear agora a ver a parte de diálogos, que é moi importante. E xa pasar rapidamente ao Twine. Na parte de diálogos, vale. Vamos a coller o diálogo do sprite do gato. Podemos engadir certas cousas. Aquí en diálogos podemos facer diálogo ou page break. Crear un diálogo suma un diálogo novo, pero aquí tedes que ter en conta un pequeno detalle, porque se creades un diálogo novo, e logo dádeslle a xogar, sumará os dous seguidos. Neste non, neste outro. Son un gato e novo. Para que iso non ocorra, tedes que utilizar o que se chama page break, que interrompe a caixa de diálogo e crea un novo. Neste caso, engadimos un page break e lle damos aquí para arriba ou metemos entre un diálogo e outro para que iso non ocorra. Se lle damos a xogar outra vez, veremos que son un gato novo. Vale, despois, aparte desa sección de diálogo, podemos engadir listas. Son listas de diálogo. Poden ser secuenciais, A, B, C, e logo repite C continuamente. Pode ser cíclicas, A, B, C, A, B, C, A, B, C, ás veces que queiramos interactuar con elas. Este caso sería para sprites, por exemplo, porque un ítem, unha vez o recolles, xa se perde. Ou pode ser o azar, neste caso A, C, B, indistintamente. E logo, por último, está o branching list ou lista ramificada, que permite que haxa unha serie de condicións. Que se tes, por exemplo, un T no inventario, no diálogo do gato, porque estamos no diálogo do gato, recordade, se temos un T no inventario, diga, por exemplo, miau. E, se non, que diga calquera outra cousa. Neste caso, se imos a probalo agora, irá por orde. Primeiro dirá as súas frases, soy un gato novo, e logo, como non fixen un page break, di au, porque non teño un T no inventario. Pero, se vou aquí, dirá soy un gato novo, porque está na súa lista tal, e despois miau, efectivamente. Ben, esta lista ramificada é moi importante para avanzar por distintos elementos. Tes que conseguir unha chave para poder abrir unha porta. Deixei o de saídas e finais para o final. Despois estaría máis diálogos, sería, se poden engadir todos os que se queiran. Diálogos de saída e finais, que o veremos logo. Este permite que un ítem, que un sprite, dispare unha saída ou que finalice o xogo. E logo, ítems e variables de accións, que pode ser crear. Unha contaxe, por exemplo, que un personaxe che dea unha chave, non necesaria que o ítem o recollas de algún sitio, senón que se pode dar un sprite. Entonces, con este icono podes facer que apareza no teu inventario. Incrementar a contaxe de ítem, un diálogo pode incrementar ese diálogo, ou pode incrementar ese inventario, pode ser, por exemplo, unha información que logo é necesaria para interactuar con outros personaxes. O mismo, decrecer ou seleccionar variables, que esta parte é moito máis complicada, como non vou mal de tempo tampouco vou explicalo. E por último, vou para saltar dunha sala a outra, está a parte de saídas e finais. Esta. Vou a mover para aquí. Ben, saídas e finais permite crear, damoslle o botón máis, bueno, o mismo, crea o nome da saída, vou sempre manter un orden en todo, moverse entre elas, crear, copiar ou eliminar. Vamos a crear unha, e hai tres tipos. A de final, finaliza, detén o xogo. Pero, aínda que se deteña, podes engadir cousas a posteriori, por exemplo, diálogos finais. Saída unidireccional vai dun punto A a un punto B ou saída de retorno, que están interconectadas as salas entre sí. Vedes que, por exemplo, fixen agora un máis para crear unha salida de retorno. Aquí hai un icono que podemos cambiar en calquera momento para que sexa de A a B, de B a A ou bidireccional. Crea aquí un icono que vedes que ten unha flecha doble que indica que é bidireccional. Podemos movela a onde queiramos e tamén imos a de retorno e tamén podemos movela onde queiramos. Entonces, se damos a xogar, podemos mover tranquilamente entre elas. Evidentemente, teñen moitísimas opcións. Podemos facer moito con elas. Podemos facer efectos de transición, que hai uns cantos, diálogos de saída, que tamén permite abrir a ventana de diálogos, o cual permite unha gran variabilidade de conceptos. E vou parar aquí porque vou mal de tempo. Quero ensinarvos únicamente este é Neve na distancia, é un videopoema pequeniño que fixen. É un poema de Daniel Landesa. Vale, vedes que fixen unha pantalla de presentación na cal podes elixir entre galego e inglés, información, entón se te achegas aquí aparece a información, o deseño e programación en música, este botón, bueno, este icona é para sair, e logo podes elixir xogar. Entonces vas aquí. Cando un vive nun lugar onde neva 226 días o ano, só pode habitarse unha cabana de madeira. E escribir en cadencias pausadas, como lentas caen a miúdo as folerpas. Mais no lugar no que eu vivo hai 20 e tantos anos que, na fiestra, tan só pousa auga e máis auga. É por iso que para nós a neve é infancia. É por iso que para nós a choiva é pedra. E este sería un pouco como funciona o Bitsy. Ben, vou falar agora do Twine rapidamente. Un segundiño. Ben, ben, pasemos ao Twine. O Twine, as características que ten é que é unha ferramenta para crear historias interactivas non lineais, é unha marca registrada da Fundación Tecnoloxía de Ficción Interactiva. O programa foi creado en 2009 por Chris Klimas, ou Klimas, non sei moi ben como se pronuncia. Funciona moi ben para crear xogos narrativos interactivas con árbore de decisións. Tamén ten moitos usos potenciais, educativos, terapéuticos, creativas como ferramenta de apoio literario audiovisual, extremadamente sinxelo de utilizar, sen necesidade de saber programar, pero se poden potenciar as historias con variables lóxicas, condicionais, imaxes, sonidos, CSS, JavaScript, todo, sempre que se queira, se teña tempo e se saiba programar. Hai un videoxogo que se pode descargar na Play Store, que é 57 grados norte, Que é un exemplo de xogo feito con Twine, a compañía é Mighty Coconut, bueno, son dous rapaces, primos, que se ven arrastrados e son náufragos nunha illa deserta e hai que tomar unha serie de decisións para poder sair a tempo porque vai ocorrer unha catástrofe. O xogo ten uns dibuxos moi chulos e pódese xogar co móvil ou ben con un cubo especial, o Merge Cube, que permite coa cámara do móvil interactuar co cubo para elixir o que se quere que pasa. O cubo pode comprarse ou pode facerse con papel e pegamento, vamos. En na páxina web, isto é interesante, da compañía pode descargarse o xogo en Twine para poder ver como o fixeron. Iso dá moita idea de como facer ti, podes collelo como de exemplo. Aquí podedes ver unha captura de pantalla dos tres primeiros capítulos e das súas árbores de decisións. É un xogo que se pode xogar en media hora e non ten moitos finais negativos porque, bueno, un xogo máis ben infantil e juvenil, pola historia en concreto non pode ter finais abruptos, pero podedes ver un pouco como funciona a rama de decisións e o Twine, de feito. Isto todavía non. Vale. Vou conectar agora. Vamos a ir ao Twine. Para entrar no Twine, un segundiño, con escribir twinery.org ou buscar Twine en Google xa aparece. Aquí vedes algunha información sobre como é a versión actual e podemos usalo online. Tamén se pode utilizar co móvil, permite, eso sí, unha utilización un pouco máis limitada que o Bitsy, e recomendo marcar a opción de que utilizar o navegador como se fose emular unha páxina web, porque senón é un pouco complicado, logo podes facerlle zoom e listo. Vamos a darlle a utilización online. E, bueno, teño aquí abertas algunhas. Vamos a abrir, por exemplo, esta. Vedes que fixen unha pequena ficción interactiva. Pero antes de nada, vou sair un momento de aquí e facer unha nova, para crear unha nova. Podedes, bueno, buscar se tedes moitas, crear unha historia nova, importar de un archivo, porque podedes, por exemplo, eu importei o 57 grados norte, podes arquivar para guardar nun arquivo, ver formatos distintos, porque o Twine ten unha gran comunidade detrás, moito máis ampla que o Bitsy, e fixeron moitísimas versións que utilizan formatos de historia distintos, incluso formatos de visualización da historia distintos. Isto é bo porque permite elixir un pouco que estilo visual e narrativo queres, pero tamén é malo porque non todas as linguaxes son compatibles entre sí e hai que hacer algo de adaptación. Eu vou utilizar a que ven por defecto, que é a Harlow 3.2.2, pero moitos usan a Sugar Cube 2.3 porque lles gusta máis. Bueno, pero bueno. Se creamos unha nova historia, vemos que se abre unha pasaxe sen título. Bueno, podemos eliminala, editala, reproducila ou aquí podemos cambiar a forma de visualización, poñela un pouco máis grande, por exemplo. Logo aquí temos a opción de ir a casa, ao menú anterior, e aquí aparece o título e aquí podemos editar JavaScript ou CSS, que iso non vamos a entrar porque non dá tempo, cambiar o formato da historia como vimos antes, renomeala, seleccionar todas as pasaxes, axustar a cuadrícula para que cando a movamos se quede pegada automáticamente ás cuadrículas, estadísticas da historia, que neste caso hai 37 caracteres, 6 palabras, unha pasaxe e 0 enlaces ou enlaces rotos. Que máis, que máis? Ver unha copia da corrección e publicar o archivo en HTML. Podemos facer unha búsquedas rápidas de palabras cando teñamos moitas pasaxes, formatos de visualización, probar, reproducir ou crear novas pasaxes. Vamos a crear un texto, por exemplo, "saes á rúa". Vamos. Podemos facer dúas cousas, facer como facían nos libros xogos, entre dous corchetes poñemos a decisión que queremos ir á esquerda. E ir á dereita. Moi ben. Automáticamente o programa crea as dúas variantes nun fluxo. Podemos movelo se queremos facelo en horizontal ou se queremos facelo en vertical, eso como queiramos. Entonces, se lle damos a reproducir para ver como funciona, automáticamente aparece o texto. Se ir a esquerda, se ir a dereita, podemos coller calquera das dúas. Ben, imaginade que queremos integralo, pois nada, podes ir á esquerda ou ir á dereita. Queremos que o título vedes que cando poñemos entre os enlaces aparecen directamente como título da pasaxe a elección. Se non queremos que faga iso, podemos crear cun símbolo vertical, que é o que está no número 1 no teclado, con Alt GR 1, creamos unha raya vertical e poñemos esquerda, esquerda, 001, o que queiramos. E en dereita facemos o mesmo, dereita. Automáticamente elimínase. Espera, que fixen? Ah, un corchete falta aquí. Ben. Ah, vedes que xa me deixa elixir os que hai. Vale. Tamén podemos cambiar o título aquí. Dereita 01, por exemplo. E automáticamente, isto sí, non crea copias, o que fai é crear a variación aquí. Dereita 01. Entonces, isto se pode eliminar, sempre che vai dicir se queres eliminalo ou non. Vale. E agora vou vos ensinar un pouco o que fixen nesa historia, para que vedes un pouco as cuestións internas, porque como vamos un pouco máis de tempo, non me dá tempo a explicarlo paso a paso. Vamos á casa, vedes aquí que como hai tres pasaxes aparece tal. Cando hai moitas, como en 57 grados norte, veredes que é moito máis pequeniño. Se vamos a este e reproducimos, bueno, podemos crear, por exemplo, para poder introducir un nome, Miguel, e creamos unha variable co nome de Miguel, que eso saberemos agora. Ve que estás en casa lendo un libro, creei unha imaxe, podemos abrir o email ou seguir lendo o libro. Pois vamos a seguir lendo o libro. O libro tan interesante que esqueces todo o demais. Pois tamén se poden meter, como podes ver, vídeos de YouTube. Algo que de días despois estás tan tranquilo, cando se te mete algo na cabeza, algo que tiñas pendente, as xornadas son hoxe. Busco o correo, pero como non atopo o correo, debo borrar, entonces non consigo ir ás xornadas. Ben, como fago isto? Ben, primeiro, para meter unha imaxe, podemos ou ben descargala onde queramos ou utilizar unha imaxe online. A imaxe online hai que ter cuidado que non teña dereitos de autor e que non aborre o sitio onde este colocada. Para utilizar unha imaxe, este é un pouco o código que hai que escribir, que é image source. Quen sabe de programación sabe isto, ou incluso de HTML saberá como funciona isto. Logo hai algunhas variables que vamos a ver na caixa de... Vamos a crear unha pasaxe nova. Nunha pasaxe nova, como vedes, podemos poñerlle un título, unha etiqueta para localizar rapidamente tipos de pasaxes concretas que teñan esa etiqueta, e logo, como se fose un editor de HTML, podemos facer que sexa negriña, itálica, etc. etc. Darlle cor, rotala e facer varios estilos. Aquí, este formato permite xogar un pouco coas cores, coa edición do formato de texto. Despois, ademais desto, podemos facer que sexa capitular, darlle algún tipo outro de formato, como columnas, etc. etc. E logo están o que serían as macros. As macros permiten facer cousas, como no Bitsy, conseguir unha chave para poder abrir unha porta. Macros, variables, etc. etc. Vou ensinarvos únicamente as máis sinxeliñas, que serían, vamos a ver, por exemplo, na outra opción que había era inscribirse nas xornadas. Entonces, Aquí pon inscríbeste, mándache a información e segues lendo o libro. Se queremos crear unha opción, neste caso inscripción 1, que permite despois seguir lendo o libro, as xornadas son hoxe, co comando if, con macro if, permiten que se active unha ou outra. Neste caso, se a inscripción era 1, como é o caso, podes ir correndo as xornadas porque aínda chegas a tempo. Ben, para crear, sin saber programar, permite facelo ti, por exemplo. Por exemplo, aquí, con if. Entonces, por exemplo, podes crear unha variable, a variable chave. Se a variable chave é, e elixes un número 1, e aquí abaixo podedes ver o código que xa vai xerando el. Crea un solo corchete. Un solo corchete é un texto que solo aparece en caso de que haxa unha variable que a acompañe. Engadimos e entonces aparece esto. Se a chave é 1, entonces o texto sería podes abrir a porta, podes abrir a porta. E neste caso creas un doble corchete para o enlace ou crear un go to, ou crear un link, etc. etc. Está un pouco atrapallado porque non vou moi mal de tempo, pero despois deixarei un enlace no vídeo de YouTube. Estiven facendo uns tutoriais en texto para poder un pouco ir máis ordenadamente por cada unha destas opcións. Crear un xogo en Twine é moi sinxelo, en Bitsy tamén é moi sinxelo, simplemente hai que darlle un pouco de ganas. E, por último, quería presentar para rematar unha ferramenta moi minimalista, que sería o Flickboy. Para os Arduboys, que son máquinas creadas con Arduino, que son mini consolas, que teñen unhas limitacións moi concretas e utilizan unha linguaxe tamén moi concreta, hai unha páxina que se chama flickgame.org ou se buscades Flickuboy en Google, xa vos aparecerá. Este é unha ferramenta, vamos, que pode utilizar incluso un neno, de feito para elementos creativos para rapaces, para empezar un pouco a que traballen no mundo da creación, da programación, pode ser moi útil. Ten 25 frames, como podedes ver, ui, podedes ver aquí. Vou poñelo aquí un momento. Flickuboy. Vale, ten 25 cadros nos que se pode dibuixar en solo dúas cores. Podemos dibuixar, a ferramenta de deseño de dibuxos é limitadísima. Podes elixir o grosor do que queremos dibuixar, podemos o botón de encher para encher, bueno, eso, ou para eliminar todo o que este dibuixado. Así. Eliminamos. Podemos escribir e vedes que non permite moitos caracteres e tamén podemos tomar ata 6 decisións distintas que van a cada un dos cadros que queiramos. Entonces, é moi sinxelo de utilizar. Fixen aquí un de proba, si mal non recordo, está por aquí. Vale, vedes que para poder movervos entre as opcións abaixo, esquerda e dereita, e para seleccionar algunha daquela, podemos darlle o botón de espaciador. Bueno, nos chegamos á estatua, a estatua sinala dos montículos diferentes, onde queredes ir, o esquerdo, o dereito, ou nos achegamos máis? Nos achegamos máis, vale. Vemos que é moi alta, é toda de mármore. Podemos tocar a base ou volver atrás. Volvemos atrás. En montículos esquerdo ou dereito? A ver, elixide. Dereito. Dereito. Vale, o dereito está destruído. Volvemos atrás, imos ao esquerdo. Pois nada, imos ao esquerdo e vedes que hai un panel de acceso. Vemos o panel, tentamos abrir a porta. Cal eliximos? Tentar abrir a porta. Pois nada, que nos cae unha pedra enorme e morremos. Ala, a volver dormir e ter outro sono. Como vedes, é super sinxelo. Isto para rapaces pequenos funciona moi ben, porque con tal de que saben debuxar un pouquiño, que se poñan a debuxar un pouquiño e se poñan a escribir, xa está. Para crear pequenos sketches, bocetos ou o que sexa, funciona moi ben. Sería todo isto, xa non teño nada máis que dicir. Moitas gracias por atenderme e deixarei un enlace no vídeo do taller dentro duns días para que podades acceder aos dous manuais para poder manexarse neso. Moitísimas gracias. Miguel, trasladoche dúas preguntas que chegaron a través do streaming. Sí. Con preguntas si los juegos que se crean tanto en Bitsy como en Twine se pueden monetizar, es decir, si se Se pueden poner monetizar, a la venta en alguna plataforma. Si, Itch.io permite por monetizar se queres os xogos, creas un perfil en Itch.io, subes os teus xogos e podes tanto deixalos gratis como teño eu, como monetizalos se queres. O Itch.io permite calquera xogo que crees e subas a esa plataforma, podes monetizalo, non hai ningún problema. Zen Juan pregunta si tiene coste de licencias para comercializar, es decir, por ejemplo, en Unity a partir de ciertos ingresos tienes que pagar la licencia. Efectivamente. No, Bitsy é unha ferramenta aberta, non require eso. Desa documentación, aquí podedes achegarvos en sobre, hai información sobre quen foi o creador, as últimas versións, un pequeno tutorial en inglés, a comunidade, hai unha serie de xogos feitos en Bitsy. Se buscades en Itch.io a palabra Bitsy, sairávos, hai unha cantidade enorme, enorme de xogos feitos nese motor, e fanse jams, etc. etc. Bitsy. Podedes atopar, aquí hai mogollón de xogos, hai moitísimos. Incluso xente que fai Super Bitsiland o estilo Mario Bros. Algunha outra pregunta? Pois entonces damos moitas gracias e imos a un descansiño. Gracias, Miguel. Podéis aplaudir porque a charla, la verdad, que moi interesante. Temos un diamante aquí en bruto na Fundación. Ahora vamos a unha pausa e logo despois creo que é a ponencia ou vamos a falar de traducción. Vamos a tomar un café entonces. Gracias. Pausa. Estamos ca charla de traducción e localización nos videoxogos. Teño comigo a Anxo, a Ramón e a Alba. Vamos bueno, a tentar neste anaco de tempo que temos despexar algunha das dúbidas e aqueles que non coñezades este mundiño, pois achegarvos un pouco a él. Vou vos deixar a autopresentación a cada un para que nos poidades contar pois quen sodes cada un de vos brevemente e pasamos despois ás preguntas. Comeza Anxo, se quere. Vale, chámome Anxo, como xa tal, son traductor amateur. Funciona? Funciona? Sí. Vale. Son traductor amateur de manga anime, sí, de manga anime, de películas, de videoxogos, que é o que nos mete aquí. Pouco máis. Ramón? Bueno, eu son Ramón Méndez, levo máis dunha década traducindo videoxogos, a maiores pois son mestre da Universidade de Vigo, onde son tamén co-director do título especialista en traducción para a industria do videoxogo. E a maiores, pois bueno, tamén traballei en prensa especializada, xa dende 2003, que eso, 18 anos, madre mía, que vello son. Bueno, así en resumo rápido sería máis ou menos eso. Alba? Pois eu son Alba Calvo, son traductora ou localizadora de videoxogos. Como a Ramón tamén dou clase no título de especialista para a traducción da industria do videoxogo. Bueno, varios cursos e universidades máis por aí tamén. E nada, xa levo case unha década tamén adicándome a isto, xa O sea, estamos. Xa estamos a falar de trayectorias consolidadas, non? Bueno, por entrar por algún lado, gustaríame falar do como percibides vos que está actualmente o panorama da traducción e da localización, é dicir, tanto desde o mundo do fansub como desde o mundo máis profesional. Que diferencia vedes de o que percibides vos? Existe máis demanda? Existe a mesma demanda? Decaeu a demanda? Como estamos agora mesmo? Cal é a situación actual en canto a isto? Eu cedo a Anxo. palabra ao compañeiro Sí. Anxo, sí. Sí, vale, moitas gracias. Eu levo traducindo máis ou menos dende 2016, cando aínda era pequeno. Dende aquela eu creo que aumentou bastante, a xente cada vez ten En español non sempre, en galego aumentou moito, a xente ten moitas ganas. Non sei se foi onte ou antonte que sacaron un parche para traducir o Pokémon vermello, a xente volveuse tola. A xente está moi emocionada, alégrame moito. Eu, cando empezaba, xa houbera épocas de máis traducción, de xente con ganas, sobre 2011, 2012, tal, cos arquivos da Mega, tal, pero fora abaixo, dun tempo a esta parte eu creo que se está recuperando, a xente vai con máis ganas. Eu creo que tamén cada ano que pasa a industria do videoxogo en xeral vai medrando moitísimo, é unha cousa que non para. A maiores tamén, por ende, a traducción, a localización de videoxogos, pois vai un pouco a par, non? Porque sí que sigue existindo esa demanda de non sobre todo traballamos cara ao castelán, pero claro, tamén facemos cousiñas ao galego, inda que evidentemente ao ser un mercado menor, pois non hai tanta demanda, nin tanta oferta, pero bueno, é unha cousa que tamén está cambiando, co cal tamén é unha tendencia positiva, pero sí, eu creo que de momento o traballo non falta, o sea, que a cousa vai ben. Sí, no, sobre todo o público está se volvendo máis exixente, é un pouco como que antes exixíase, pois igual, os que xa temos unha idade, lembramos a principios do século que se pedía en plan, "Ois, por que non traducen máis xogos?" E agora é como que están traducidos é a exixencia e o que se pide é que a maiores estean dobrados, é dicir, xa se subiu un pouco o nivel de exixencia. Entón, a cantidade de xogos que non saen traducidos a día de hoxe é bastante pequena. Logo podemos entrar a debatir se hai máis calidade, menos calidade, se alguén tirou directamente de traducción automática, eso non hai quen o lea, etcétera, etcétera. Pero ao mínimo as desarrolladoras empezan a ser conscientes da importancia de sacar os textos no máximo número de idiomas posibles. É dicir, sobre todo en plataformas móviles, cantos máis idiomas saques, é mellor, porque sobre todo en países eslavos ou países nórdicos, etc., como están menos acostumados a que se traduzan os xogos ao seu idioma, se anuncias un xogo para móviles que está traducido, ese xogo peta moi forte porque non están acostumados e gusta ler no seu idioma. É dicir, non é un fenómeno meramente aquí en España ou en Galicia, senón que é un fenómeno internacional, do mesmo xeito que cada vez se traduce máis ao ruso, porque o mercado ruso comezou a despuntar últimamente, etc. etc. E ademais coa pandemia houbo un boom importante, é dicir, coa pandemia, cando comezaron os confinamentos o ano pasado, disparáronse as ventas de consolas, de videoxogos, etc. etc. Porque, pois, a xente dicía: "Home, imos estar 15 días, 15 días, que inocentes éramos, imos estar 15 días encerrados, pois pillo unha consola, estou todo o día aquí, pois, facer algo porque non vou ser da casa", tal e cual. Houbo un boom bestial, e nos mesmamente o confinamento pasámolo picando tecla porque, claro, as empresas estaban vendo isto, entón comezaron aí un montón de imos sacar ofertas para o xogo, imos facer unha proposta non sei que, ao final fixemos unha chea de cousas de marketing e disparáronse a cantidade de producións. Ademais, moitos estudios independientes, pois, claro, non notaron moita diferencia con respecto ao seu día a día, porque moitos están en núcleos divididos, cada quen traballando na súa casa e tal, potenciouse moitísimo tamén o traballo de estudios independentes, co cal, a día de hoxe, eu penso que está a industria do videoxogo nun punto complicado porque o AAA está sufrindo, pero o indie está despuntando un pouco máis, pero para nós, como nós traballamos con indie, con AAA e co que sexa, pois nun momento brillante agora mesmo. Podemos quedarnos entón co apunte de que a pandemia disparou o consumo e ao disparar o consumo, pois xeramos máis contidos en linguas que ao mellor antes non estaban traducidas ni localizadas. Tamén me parece interesante recalcar o tema ese de que a traducción do xogo sexa unha ferramenta importante á hora de vender, que se perciba como que poda axudar a vender. Evidentemente, iso vai a traer bastantes cambios al menos nas producións que se plantexen a partir de agora, tanto de alto perfil de AAA como ao mellor cousas máis indies que ata de agora non estaban se cadra tendo moi en conta o tema da traducción fora do inglés. Gustaríame falar tamén un pouco dese aspecto indie das producións. Nos últimos anos en España levamos varios indies que chegan digamos, a cifras de ventas importantes. Temos xogos que xa alcanzan o rango de doble A. Que consello daríades a un estudio que comeza agora a deseñar o seu futuro proxecto que vai a executar, pois, durante os próximos 2 anos, desde o punto de vista de localización e traducción? Que lle poderíades decir? Que consello lle daríades? Calquera. Bueno, o consello básico aí é que teña en conta o proceso de localización dende o comezo, porque moitas veces lembranse o final, sobre todo, pois eso, se son de lingua inglesa os estudios, pois xeralmente pois non se plantexan que haxa outros idiomas ou a xente fale outras cousas que non sexan inglés. Entón, moitas veces lembranse ao final do proceso, entón pode ser tarde en moitos aspectos, pois, por exemplo, que pensen en plan: "Ah, meu xogo, nada, son só 2 millóns de palabras, nunha semana tedelo feito", non? Lóxicamente, eso é inviable. Ou tamén moitas veces problemas técnicos, por exemplo, que non se plantexen a necesidade de que igual ese cadro de texto que para eles é catro letras, nos precisamos 10 e que non estea preparado o seu xogo para que aí quepan 10 palabras, 10 letras. Entón, claro, isto todo, se o tes en conta dende un primeiro momento, podes amoldar o código, podes facer que ese cadro, pois, esa grande segundo a necesidade de texto, podes facer que o texto se autoaxuste o tamaño do cadro, sobre todo, canto antes se comece a traballar, pois máis sinxelo vai ser sacar o texto en distintos idiomas. Claro, non vas coa presa, coa lingua fora que, bueno, eso vivímolo tanto que xa aburre. Por exemplo, non, cantísimas veces nos ten pasado de en plan, de feito, estou pensando un xogo en concreto, 1 millón de palabras de xogo, que dis: "Bueno, non pasa nada, tivemos varios meses", tal e cual, pero a 15 días do lanzamento do xogo din: "Ah, que tiñamos aquí un cartafol con 250.000 palabras máis que nos olvidamos de mandar a traducir. Podedelo traducir en estes 15 días?" Como, sí, por poder podemos, pero... Entón, claro, canto máis unido e canto máis paralelos o proxecto de traducción con respecto ao proceso de desenvolvemento do xogo, pois lóxicamente máis doado vai ser que o xogo saia coa maior calidade posible. Entón, eso, telo en conta dende o primeiro momento. Eu incluso engadiría que xa non só de Para que o teñan en conta de cara aos próximos 2 anos, como adiantabas ti, senón en xeral que teñan eso en conta sempre todo o mundo, claro. Obviamente os estudios grandes pois xa están máis afeitos a traducir, entón xa moitas veces contan con equipos internos e xa teñen eso máis controlado, pero sobre todo os estudios pequenos sí que pecan un pouco máis de... Non é que pequen, simplemente é ignorancia, descoñecemento, é algo que hai que pois ensinarlles, non, de alguna forma. Eu a isto chámolle loca friendly. Cando un xogo é loca friendly, eu son feliz. Claro. Entón sí que é importante falar co cliente neste caso, co estudio, bueno, contarlle todas estas problemáticas. Por eso sempre defendemos que é moi importante a comunicación dentro de todos os eslabóns da cadena, non só os programadores cos programadores, os diseñadores cos diseñadores e os traductores pola súa banda, senón falar un pouco de forma aberta entre todos os membros, claro, porque non deixa de ser unha actividade multidisciplinar, digamos, non? Co cal hai varios perfis, hai varias xente que vai traballar no proxecto, co cal pois é interesante que flúa. Que flúa. Eu pola miña banda non podo falar tan técnicamente como a eles, pero eu diría que non un problema, pero sí que a hora de os estudos intentar localizar os xogos, sobre todo a idiomas como o galego, é importante unha adaptación moi forte, que eso moitas veces se olvida, moitas veces un xogo traducen, deixan tan cal e perde bastante co que poderías ganar cunha adaptación na que cambias, adaptas e tal. Por exemplo, é o que dicimos aquí, series que chegan a veces son totalmente olvidadas e logo, por exemplo, series que ao mellor non son pa tanto, pero están ben localizadas, uf, boache cabeza. Eso a veces parece que se nos olvida e que deixamos as cousas como galego sen ningún tipo de expresión, sen ningún tipo de cousa, que ás veces hai que facelo, pero outras veces creo que en detrimento da obra. Sí, eso que está comentando Anxo é precisamente no que consiste a localización, non? A localización, cando nos preguntan, sempre dicimos que consiste non só en traducir palabra por palabra, senón en traducir e adaptar culturalmente pois un texto, non? Co cal, obviamente, tanto no caso do galego como no caso do castelán, sobre todo en Galicia, é verdade que temos unha riqueza tan grande en todos os sentidos que pois sería unha pena desperdiciar esa oportunidade e facelo noso e demais, pero sí, sería, vamos, localizar, digamos ben, un xogo, sí. Pensades que a calidade das traduccións, xa sabemos que as comunidades sempre perceben o mesmo, xa si non din nada é que todo iba bien, cando din algo é que todo vai mal, non? Pensades vos que ao mellor fai falla educación nese sentido, de que as comunidades de xogadores perciban o traballo que hai detrás dunha localización e unha traducción, cando estás a falar, non sei, de un xogo de 600.000 palabras, que non é ningunha broma, todos pensamos que isto é nada, le doi aí clic e xa vai, non? Como pensades vos que habría que facer para disminuir o nivel de toxicidade cando algo non sae ben? Eu creo que aí estás tocando unha ferida aberta. Hai que tocar as feridas. Porque sí que é verdade que a comunidade de xogadores, bueno, a comunidade de otakus e demais, bueno, en xeral, así, este tipo soe ser, pois, xente que moi apaixonada, non? Entón, soe ser pois xente moi amante dunhas franquicias, dunhas cousas, como somos todos realmente. Normalmente pois espera un nivel menos diso ou do que eles consideran que é iso, evidentemente, a veces pois sí, non se toma de forma tan crítica constructiva, digamos, como se debería, non? Nos a veces tenos pasado, obviamente igual que todo o mundo, de traducir un xogo que diste, ao mellor ten centos de miles de palabras, dinche: "Sí, o xogo está moi ben, a narrativa, non sei que, tal, o sistema de xogo moi ben, pero vin aquí que en vez de peor poñía pero", e diste 600.000 palabras. Somos humanos, pero non hai correctores ou revisores. Somos humanos, quero dicir, pode haber xente que revise, pode haber 20 ollos, obviamente que se che escape 15 typos en un millón de palabras paréceme bastante asumible. Cousas deste tipo, eso sí que pasa moitas veces, pero incluso con colegas de profesión. Eu recordo Recordo, en fin, a diario prácticamente lle pasa o colega Mar Bernabé, que moitos coñecedes, que é traductor de manga e anime, do xaponés ao español, e claro, moitas veces é unha persona xa bastante recoñecida e tal, segue moita xente en Twitter, nas redes sociais, case ten un drama cada semana con este tema porque por que traduciches este termo de Dragon Ball así cando no xaponés en realidade quere dicir? Vas a enseñar a falar xaponés a Mar Bernabé, quero dicir. Xa. Son cousas que, vale, a mellor a ti non che gusta, pero aí vai un pouco as estrategias de traducción que toma cada un, non? Moitas veces tes moitas opcións e ti tes que te decantar por algunha, a veces vai gustar, outras veces non tanto, pero tampouco vexo que sexa un motivo como para saltar así desa forma tan cocal. Eu, co que preguntabas de hai que educar a esta xente, tal, tampouco sei se sería posible, hasta que punto é posible educar desde o noso lado, non sei, quero dicir, trátase de un pouco de facer introspección cada un, como queres ser ou como queres comportarte, pero na vida, xa non che digo, falábamolo Ramón e máis eu antes cun compañeiro, que dicíamos, isto é como cando un creador de contidos fai algo moi bo, pois un espectador, un telespectador di: "Buah, este fulano fixo que maravilla con isto, non sei". "Ah, sí, pois dillo". "Ah, no, xa o sabe". Vale, pero, "ah, este non o podo ver diante, idiota", non? Sí. Eso sí, porque para eso hai tempo, non? Pero é como que estamos un pouco nesa perspectiva ou nesa forma de, non sei, de entender. É que non sei nin como dicilo, quero dicir, eu creo que é unha cousa de carácter ou de como te criaches ou non sei nin que, pero non sei hasta que punto, non sei que pensan meus compañeros, No, xa que este boa é palabra. un pouco dentro do que falábamos antes, é un pouco o nivel de exixencia que pode haber a día de hoxe e que tamén ven derivado moitas veces do descoñecemento de como funciona, do que hai detrás realmente. É dicir, eu estou farto de ler, sobre todo cando vera aquela grande polémica que ardera Twitter e as redes sociais cando non se traduciran nin Persona 5 nin Yakuza 0, que de repente era como que por que non se traducen estes xogos? É inviable que non se traduzan. E claro, e Sega sacou os datos en plan: "Mira, Yakuza ten 2,5 millóns de palabras. En España vendeu 4.000 copias. Se facedes esas cifras, eso moi viable non é". Pero bueno, a cuestión que neses días pois lías moito de "pero se esto en 2 tardes faise, que eso é escribir texto e tal". Sí, 2 tardes sí. Sí. Se tes 5.000 persoas traballando entre todos, pois igual está en 2 tardes. E claro, e logo ainda por riba hai moitas cousas que poden fallar, pois mesmamente o que acabamos de comentar, que o código do xogo non está amoldado á localización, de tal xeito que en plan, pois igual, nós temos mesmamente amigos que din en plan: "Ah, pois neste xogo usaste este termo, pero este termo que empregastes non é o ideal, sería mellor este outro". "Vale, pero eu tiña unha limitación de caracteres co cal ese outro era así, eu tiven que empregar un máis curto". Que non é exactamente o matiz que creías ti ou que agardabas ti a topar como xogador, pois pode ser, pero hai unha limitación técnica detrás que tamén hai que ter en conta, claro. Que prefires? Que sea un termo máis pequeno que non sexa exactamente o mismo ou que estea o texto saindo do cadro e ocupando toda a pantalla, sabes? Non hai unha terceira opción neste caso. E logo tamén cosas técnicas que poden pasar, por exemplo, lembro un xogo, que isto foi unha das cousas máis surrealistas que nos pasou, lembro un xogo no que de repente había texto que saía rarísimo, como, é dicir, estabas falando en español e había textos que non tiñan sentido ningún, parecían faltas de ortografía, parecían cousas rotas, mal postas, tal e cual, e resulta que o que pasaba nesas liñas era que o código do xogo decidira usar esperanto nesas liñas. Un esperanto que non se traduciu esperanto. O código do xogo, por decisión propia de Skynet Total, decidiu meter esperanto en algunhas liñas. E claro, eso, que pasa? Que logo a xente, se chega ás redes sociais ou que sexa, aquí insúltase rápido ao traductor, a traducción tal e cual. Eso nós non temos nada que ver. Foi o xogo que cobrou conciencia e decidiu facer eso. Que logo, bueno, amañouse, lóxicamente, claro, é que eso chegan as queixas, o estudio dicindo: "Que pasou aquí, que fixestes?" En plan, non revisando, en plan, "eso non está nos nosos textos", tal, ata que descubriron que era esperanto porque o xogo así o quiso. Entón, claro, son un par de exemplos de cousas que pasan desas, pero unha chea delas hai sempre en todos os xogos. De feito, bromeamos moitas veces que nos dedicamos a isto con que realmente os xogos xa non son a traducción, tamén a programación van pegados con celo, un pouco de chincheta e misteriosamente non se rompen, vale? É dicir, nós temos traducidos xogos que igual na fase de control de calidade dicimos: "Buah, isto está rotísimo, isto non sei como vai funcionar". Pero igual que o luns está rotísimo, eso é inxogable, E o martes sai a venta, está perfecto, en plan, é maxia, é unha cousa de bruxería total. Maxia de programación. Sí. Pasa. Pero claro, quero dicir que esa maxia tamén pode pasar, romper outras cousas. Por exemplo, contaba outro día un dos que traballou en Skyrim, contaba en Twitter, fixera un fío, que comentaba o mítico comezo da carreta, que despertas, estás aí tal e cual. Pois resulta que eso tiveron que facer como 60 veces porque sempre se rompía algo. E houbo unha vez que non sabían que pasaba, que o carro de repente ia así todo tal e de repente comezaba a subir en vertical. E non sabían por qué, porque o código desa secuencia estaba ben. E logo, pois despois de, creo que dixera que estiveran unha semana dándolle voltas e tal, descubriron que noutro momento do xogo había un momento no que un personaxe atravesaba pedras. Entón fixeron que as pedras fosen sólidas. Que pasaba? Que na ruta aleatoria da carreta aparecía unha pedra que era sólida, entón a carreta non podía pasar e decidía pois seguir para arriba. Pero claro, é rollo de que tocando unha cousa no outro lado, rompiches outra en outro sitio. Entón estas cosas pois tamén pasan na localización. Mesmamente, un caso real que tamén nos pasou, que había un xogo que tiña dúas liñas diferentes que eran enter. Unha era para abrir portas e outra era para sentarse nun asento de piloto nunha nave. Entón, claro, tiñamos, bueno, non me lembro que tiñamos, pero igual tiñamos pois, sentarse e noutra abrir. Pero resulta que tiñan as liñas cambiadas no kit de localización, de tal xeito que o contexto estaban ao revés, de tal xeito que te sentabas al abrir puertas e abrías al sentarte. Entón, claro, pero foi algo que tampouco era cousa nosa, foi cousa que estaba mal o código, as liñas de código estaban cambiadas e ninguén nos avisou. Entón, por eso, cosas como estas, hai moreas delas. Entón, falta igual coñecemento de causa de que hai moitísimas cousas detrás. De mesmo xeito que o que dicía, en plan, obviamente, se che din 250.000 palabras en 15 días, eso vai ter unha calidade, lóxicamente, moito peor que se tes 2 meses para facelas. Son cousas que caen de caixón. E igual hai que concienciar máis de que isto ten un traballo detrás, hai un proceso, hai unhas necesidades, hai uns requisitos, e que non sempre vai quedar tanto tamén como nos gustaría. Estamos, por exemplo, agora mesmo facendo un xogo que para dobrase, e lóxicamente, sendo para dobrase, queren sincronía labial, que sincronía labial implica que se o personaxe en inglés está facendo unha fricativa, unha bilabial, etc., que en ese momento en español ten que haber unha fricativa, unha bilabial. Que pasa? Que eso implica que hai frases que non van quedar tan naturais, lóxicamente. É un pouco o síndrome de dobrase, dice, pasa na dobrase de audiovisual, lóxicamente. Pero claro, hai unhas necesidades que tes que cubrir, hai uns requisitos, etcétera, etcétera. Eso, é cuestión de concienciar, o que non se pode permitir, esto sí que o digo un pouco dende o cabreo, é cun xogo recentemente que se lanzou, que o que dicía Alba, que estaba pensando nese claramente, ainda que foi máis sutil, que claro, resulta que ese xogo tiña unha fanbase moi gorda, e cando saiu, pois en todos os idiomas, pois houbo queixas de é que este personaxe non fala como eu me imaginaba que tiña que falar, ou como eu visualizo que ten que falar, en plan, a ver, claro, non podemos estar na mente de todo o mundo, se o xogo ten 1 millón de xogadores, que o personaxe fale como 1 millón de persoas imagina que ese personaxe vai falar, lóxicamente. Bueno, o problema foi que en español librámonos bastante, dentro do que cabe, fomos un dos idiomas con menos queixas, pero os colegas rusos nos foros de Steam fixeron unha campaña de acoso, de buscarnos créditos quenes foran, buscalos en redes sociais e comezar a acosalos con mensaxes de heiteo, de que non se dediquen a isto nunca máis e tal. Que obviamente, a ver, non perdamos o norte tampouco, vale? Isto é unha afección, as cousas fanse co máximo cariño posible sempre, van quedar mellor ou peor, pero dende logo o que un personaxe non fale como a ti esperas que fale non é motivo de insultar a unha persoa en privado, considero eu. Eu, grazas a Deus, dentro que cabe, teño un impacto pequeno e fago de pouco a pouco, aínda, é máis, aínda que teño acabado os xogos de traducir por temas técnicos, aínda non teño razón ningún, así que polo de agora non está roto nada. Esperade. Esperar, hai Sí, hai que darlle tempo. Hai que darlle tempo. Pero sí que o teño vivido, en plan de probar xogos, escribir, eu moi, como xogo e traduzo visual novels, por exemplo, algunhas tamén, porque teñen liñas pequenas, pero logo ao mellor te conta a Biblia en verso, é moi complicado facer que cadre dentro dun cadriño así. En parte, eu entendo esa xente que se enfada, porque eu tamén me enfado. Eu houbo produtos, sobre todo en galego, porque eu vexo a mellor unha peli dobrada e digo: "Va, vaya traducción de merda", ou compro un Blu-ray e vexo a traducción en gallego e non me gusta nada. Pero logo penso e digo, É que eu por min teño que respetalo. Ou a mellor eu digo, non me gusta a traducción ou ten estes erros, pero o máis importante é xa non só respetar os traductores, sino respetar a todo o mundo. É un traballo, é do mesmo xeito que respetas a un camareiro, porque non vas respetar a un traductor? Bueno, ollo, unha cousa aí, o sea, lóxicamente, hai erros, lóxicamente, tal, non estou dicindo que haxa que aceptar todo segundo No, saia, pero obviamente, no, pero quero dicir que aí entra a crítica constructiva, vale? Dicir, o que é malo é a toxicidade, o chegar e insultar. É dicir, ti ves un erro, pois podes comunicarlo. Teño xente que me entra ás redes sociais e me dime por DM ou que sexa: "Atopei isto neste xogo". "Ah, vale, gracias", sabes, de bo talante, claro. Ti atopas unha peli que hai cousas que non funcionan, pois podes achegarte ao traductor, a traductora e comentarlo para que o teñan en conta, lóxicamente, claro. No, sí, eso xo teño feito, aínda me acordo de algunhas películas que, por exemplo, non sei se coñeces Coalice, pois é unha empresa, sí, eles son unha empresa de anime e traduce o galego. Eu, por exemplo, me acordo de comprar o Blu-ray e ver a primeira parte e estar chea de erros e tal, porque fora moi apurada. E eu, claro, eu podía terme enfadado e insultalos, pero o que fixen foi: "Hai este, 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 este erro". E eu puxen por privado ao señor, e logo vin a segunda e vin que xa non tiña erros e dixen: "Bueno, pues, o que sei é que agora online, probablemente na próxima edición, vai estar sen erros". E en vez de enfadarme e insultar, pues, axudei. Correcto. Axudar. Eu penso que sí, que unha das cousas que debemos de coidar é comenzar a axudar a en lugar de criticar a. Pero bueno, xa o tempo nos irá dando. Como estamos esgotando o tempo, me parece, aínda non, temos un pouco, vale. Eu quería falar un pouco de consellos para a xente que se achega a este mundiño por primeira vez, tanto desde o punto de vista do fansub como desde o punto de vista máis académico do curso ao mellor da Universidade de Vigo. Está claro que hai demanda, iso vémolo xa todos os días. Que botades en falta? Eu, pues, non sei por que teño que empezar. Por bueno, empezar. Sí. Curiosamente, o mellor eu o que máis boto en falta ou o que máis aconsellaría curiosamente ten menos que ver ca traducción, porque cando levas uns anos xa dedicándote a isto, eu recomendo que se veña con actitude positiva, con educación, que son cousas que parece que caen de caixón, pero non sempre, Xa, pero non sempre están están. aí. Sí, con educación, sobre todo con humildade e con ganas de aprender, porque non son a maioría dos casos, obviamente, grazas a Deus, pero sí que de vez en cando pois, atopas algunha persona que pois o mellor acaba de rematar a carreira ou os seus estudos e demais, e está empezando a traballar en isto, a hacer os seus piniños, pero que ves que a actitude non é a que según ves como se comporta ou ao mellor pois que me ten tocado revisalos ou calquera cousa. Eu sempre pregunto se queren feedback. Queres que che diga onde fallas, como mellorar, tal? A maioría dime que sí, que sí, por favor, que así aprenden, tal, é o lóxico, eu tamén a día de hoxe sempre o pido, non? Pero hai moitos que notas que non lle senta ben ou que digamos que se veñen un pouco arriba, como dicindo: "A ver quen és ti para tal". Considero que ante todo hai que ser persoa, non? Saber pois eso, cal é o teu sitio, que estás aprendendo, que hai xente que está dedicando parte do seu tempo a ensinarche, valorar un pouco toda a situación. Falo tanto de xente que poida estar en prácticas, como que este xa de forma profesional empezando nisto, ou o que sexa. Obviamente despois pois que sepa traducir é básico, non? Que traballe moito, que este sempre ao tanto das novas actualizacións, normas e cousas gramaticais típicas, obviamente, pero iso xa son cousas técnicas da profesión que caen de caixón, xa teñen que ir no pack, non? Pero eu sobre todo faría fincapé no outro, no ser persona e no tal, porque eu sempre poño de exemplo unha cousa. Como traductores, ou os que levamos xa un tempiño dedicándonos a isto, valoramos máis que unha persoa saiba traballar en equipo. Eu personalmente sempre digo: prefiro a esta persona que me faga unha traducción de 8, porque para iso estou eu detrás para revisar ou o que sexa, o que me toque, para que chegue o 10 ou o que sexa, que unha persoa que o faga de 10. Non saiba traballar en equipo, ou sexa unha persona que sempre pon problemas, e que ao final acaba, pois, empañando o ambiente de todo o equipo, ou que pon trabas e demais. Co cal, eu creo que sí, obviamente hai que traducir ben, hai que intentar, pois eso, ter esa actitude de aprender constantemente, porque non é que chegues un momento no que dis: "Ah, levo 10 anos xa nisto, xa non teño que aprender máis". Obviamente non. Estamos todos aprendendo a diario. Co cal, eso é no que eu me centraría, en ese actitude, digamos. Actitude. Sí. Sí, o do traballo en equipo é fundamental, porque rara vez unha soa persoa fai un xogo, é prácticamente imposible. Nun proceso de localización, poñamos un triple A gordo, pode chegar a haber centos de persoas involucradas no proceso de localización. O éxito ou fracaso dunha localización depende da xente que traduce, pero tamén da xente que revisa, da xente de control de calidade, dos xestores de proxecto, dos enxeñeiros de localización da empresa, é dicir, hai moita xente, se entra a dobraxe, pois porque lógicamente a xente en dobraxe, en estudio, poden cambiar, facer cambios con respecto ao que ti traduciches, porque logo teñen o son, a onda de son, e din: "Pois é demasiado longo, vamos a cortarlo un pouco", etcétera, etcétera. Total, que é importante eso, a comunicación, o traballo en equipo e colaborar. Eu sempre digo que desconfío de alguén que di: "Eu traducín este xogo", en plan: No, ti participaches, es unha persoa do que participaron nese xogo". E aparte diso, da concienciación do traballo en equipo, que é fundamentalísimo nesta industria, eu sempre recomendo dúas cousas que, por un lado, aprender a traducir, lóxicamente, e por outro lado, xogar moito. Que isto, a ver, non, o de xogar moito non é imperativo, vale? Coñecemos xente que traduce moi ben e non xoga nada, pero sí que se nota, é dicir, sí que hai aí matices, dende un punto de vista de que igual non visualiza tan ben o texto, non visualiza en plan: "Ah, pois este é un xogo de acción, se se emprega este termo seguramente vai ser por esta cousa". Pois a veces pois falta aí esa frescura de entender mellor o medio, ou mesmamente, sinceramente, o punto de que se ti xa sabes de videoxogos, traduzas o que traduzas, vas a aforrar unha chea de tempo en documentación. Unha persoa que non xoga, pois vai ter que documentarse un montón, vai ter que buscar sobre esa franquicia, vai ter que buscar sobre eses personaxes, vai ter que buscar unha chea de termos. Entón, xogar axuda moitísimo a saber traducir mellor videoxogos e a reducir o tempo que invertides no voso traballo, que para min eso a día de hoxe que xa vou vello é importante, non? É dicir, canto menos tempo invertas no traballo, mellor que mellor, é dicir, canto máis rápido traballes, pois máis tempo libre tes para vivir. Ben, eu, curiosamente, eu non dicir exactamente o contrario, pero eu, ao vir do fans, ao ser eu solo, teño un punto de vista diferente. A ver, eu, o voso é totalmente correcto, é o lóxico. Eu traballo con traballos máis pequenos porque o que dicides vos, non podo facer algo de 2 millóns de liñas, imposible. Por iso, a xente que ao mellor aquí lle interesara ou xente que coñecera, que quixera traducir, xa de xeito non como eles profesional, que eso xa outro tema, senón amateur, dicirlles que primeiro que amen moito o xeito no que falan, que, como dicilo, como moitos dos que traballan amateur non son profesionais ou tal, que valoren moito o que din os personaxes, a súa linguaxe e tal, pa que quede ben máis que ao mellor unha literalidade exacta. E logo, por exemplo, a constancia de aprender constantemente, como din eles. Unha persoa que está traballando amateur é que está, pero non sabe nada. Eu, cos programas que uso, sei o que necesito, sei algunhas cousas máis, pero aínda son un novato totalmente. Eso teño que admitirlo. Así que sempre total ganas de aprender, non ir ás tolas, en plan preguntar, mirar vídeos de YouTube, todo. Simplemente ir con ganas, sen perder o fuelle, porque moitas veces coñezo xente que se queima, que colle a mellor tá facendo un proxecto e tal, e deixa un capítulo, fai dous, fai tres, ou empeza coa traducción dun xogo e deixa a medias. Eso é matador, porque se ti é mellor facer algo pequeno e a que acabes que a facer algo grande e deixalo a medias, porque entón non podes valorar o teu esforzo. Ti podes botarlle horas e horas a traducir un xogo que se non acabas e non o podes xogar, como se non fixeras nada. E supoño que sería eso, polo menos pola miña experiencia. Falando un pouco de transmedia, cando hai que traducir ou localizar algo que tes pois que ven soportado detrás por unha película, serie de películas, libros, saga de libros. Complícase ou facilítase esa labor? Eu creo que se complica no sentido de que, pois imagínate, tes que traducir un videoxogo que está baseado nunha película e a súa vez está baseado nun libro. Mil casos, non? Aí o problema, entre comillas, é que ti tes como dicir, non tes a liberdade de traducir as cousas como che dé a gana. Non podes chegar e a facer unha traducción desde cero. Tes unhas traduccións previas. Co cal, se non o fixeches ou non estás familiarizado con esa franquicia ou o que sexa, pois compre que o fagas, non? Que leas o libro, que vexas a película para ver un pouco, pois, se non cho facilita o propio cliente, pois glosarios e demais, o normal é que teñas o que lle chamamos nós o legacy, non? O texto previo que existe oficial, o normal é que o teñas que respetar. E moitas veces, moitísimas veces, aínda nos pasou recentemente cun xogo que tamén estaba baseado nun xogo de mesa, tiña un montón de texto previo e había moitas cousas que non eran correctas como estaban. Pero pois o cliente empecinouse un pouco en que isto, a ver, xa está así, telo que respetar, e se cadra máis adiante, pois pagamos por unha revisión completa do texto previo ou o que sexa, pero de momento hai que respetalo e demais. Co cal aí estás un pouco atado de mans e pernas, porque terás que traducir cousas un pouco pa diante sen que che guste ou sen estar plenamente convencido. En ese sentido é un pouco, eu creo que a ningún traductor lle gusta traballar así, non? Porque é como que eso, estás atado, non tes libertade creativa para traducilo pois do xeito que ti considerarías máis adecuado. Por outra banda, pois ten a súa parte boa de que ti imagínate que che toca traducir un xogo pois que está baseado nun xogo de mesa que estás farto de xogar ou unha franquicia que é unha das túas favoritas, entón xa leches, viches todo canto había, aí tes un traballo aforrado enorme. Incluso tamén nos ten pasado moitas veces de dicir, bueno, concretamente, por exemplo, bueno, veume ahora a cabeza o xogo de The Witcher 3, no que participamos, pois claro, xa tiñas lidas as novelas, xa tiñas xogado os xogos e demais, sabes cal é o lore, cal é a historia, sabes como se lle chaman as cousas, que ademais unha franquicia con moitísimos termos específicos, razas e demais cousas, ter que ir buscando unha a unha, imagínate, por moito que teñas as novelas, que tamén o fixemos, pero ter que ir novela, isto creo que estaba na novela 3 de non sei que, non é ir ao PDF e darlle a control V, pero bueno, digamos que ten as súas cousas boas e as súas cousas malas. Por un lado, mala, pois que tes esas restriccións de terminoloxía ademais e de traduccións previas que tes que respetar. Polo lado bo, pois mira, se tes o traballo feito, pois eso que levas. Sí, o problema pode ser se a película aínda non se estreou, por exemplo. En plan, que se vayas a lanzar o xogo o mesmo día que a película, que a estrea da película, que aí non che dean a terminoloxía, en cuyo caso pois vas moito máis a cegas. Tamén pasa moitas veces, por exemplo, cando colles un xogo de manga anime e resulta que a versión manga e a versión anime teñen traduccións diferentes. Xa sen meternos en que ademais pois poda darse o caso de que sexa un anime que ten español, galego, catalán, éuscaro, etc., que ten varias variantes, sabes? En plan, no, pois en Cataluña é así, en Galicia é deste outro xeito, no resto de España é deste outro xeito, que ao final tes que tomarte a túa decisión dentro das opcións que tes de cal é a mellor, porque lóxicamente todas son canónicas. Bueno, é complicado, moitas veces é complicado e moitas veces metes o zoco sen querer, porque ti pensas que optas pola mellor versión, pero resulta tamén que pode pasar que dis: "Vale, pois mira, como anime ten cinco versións en Galicia, en España, vou tirar do manga, que só está en castelán, pois un pouco a versión ou nada". E ti usas a versión do manga que tes ti mercada dende hai anos. E resulta que houbo unha nova versión da outra editorial cunha nova traducción, de tal xeito que o termo que empregaches xa non se emprega. Entón, pois eso, é complicado, ten moitos matices e aí o ideal sería que che facilitasen o que dicía Alba, o legacy, os textos anteriores e un glosario de como queren empregalo. Tamén che digo que non sempre funcionan eses glosarios. Recentemente fixen un xogo bueno, con máis xente, lóxicamente, que claro, era dunha franquicia que ia dicindo era moito máis sinxelo. Na miña cabeza era máis sinxelo o exemplo podendo dicir o xogo, pero ainda non podo dicilo porque ainda non se lanzou. Pero bueno, é dunha franquicia da que son moi fan desde pequecho. Vale? Xa sabedes, como a franquicia vella. E a cuestión é que, claro, eu estaba traducindo o xogo e xa de memoria, pois en plan, ah, este personaxe traduciuse así, este outro é deste outro xeito. E de repente chegaron os glosarios cuns nomes que eu non vin na vida, pero xuro, non vin eses nomes na vida. Estive negociando tal e ao final púseme a facer fotos dos cómics que tiña eu para demostrar que non se chamaban como eles dicían no glosario. Resulta que, bueno, deron a razón, en plan, bueno, pois non sabemos que pasou, de onde saíron estes glosarios, pois lógicamente empregade o que nos tedes demostrado que é o que se está empregando. Pero claro, se eu non soubese desa franquicia, empregase o que me mandan de glosario, seguramente o xogador español non recoñecería os nomes dos personaxes. Iba a haber lío. ¿Mm? Iba a haber lío. Iba a haber lío. Iba a haber lío. Pois sí. Anxo. Eu, por unha parte, teño sorte, por o que dicías, moitas veces están falando eles sobre as exixencias que ya eu non teño exixencias. Eso é, buah. Pero por outra parte, as exixencias que depois un. Por exemplo, eu a maioría do que traduzo son adaptacións, pois son animes ou son tal. E videoxogos non traducín ninguna adaptación, pero, por exemplo, hai pouco, ahora mismo, estou traducindo a última película que saiu de Evangelion. É unha tolería porque teño a serie original mas as películas logo están as tres de Rebuild que non están traducidas. E claro, un tolo, porque digo, isto estaba no original, isto é novo, isto tal. E un non sabe que coller. É complicado. Intentas respetar a serie porque é a serie que lle gusta a todo o mundo e a que ten acostumada, pero non sabes ata que punto estás cagando. É un pouco que eso. Por exemplo, se eu hubiera traducido todo, podría dicir, fago isto e tal, pero aínda como estou traducindo a última, aínda máis inri. Pero bueno, é complicado, pero hai que facelo. Hai que facelo, non? Eu neses casos o que aconsello normalmente sempre é ser coherente. Para todo traductor o importante é ser coherente. Quero dicir, se a parte 1 está traducida así, a dúas doutra forma e a terceira doutra forma, ti colle a que máis che guste e traduce todo sempre así. Así, se algunha persona che di isto non está ben traducido, isto traduciuse de outra forma ou tal, ti podes dicir: eu baseeime nesta parte, punto. Co cal, polo menos, es coherente, é o máis importante sempre. Temos para dúas preguntiñas máis. O tema dos NDA. Que é o que se leva peor? De que? Un NDA. Que xa estamos tan Tan adoecidos. No, sí, tamén. Estamos tan adoecidos. Estamos tan acostumados a eso que Que é o peor cando che plantan diante un NDA dunha franquicia da que eres fan? É que eu creo que xa estamos curados de espanto, xa fixemos callo fai tempo. Ao principio sí que era como máis, ah, estou traducindo isto, non me podo dicir, pero que hai NDAs que son ridículas realmente tamén. E sobre todo cando estás comezando, as empresas, algunhas empresas aproveítanse de bah, está empezando, non se entera, non sei que, voulle meter aquí que se di calquera cousa, 4 millóns de euros aí que ten que ao final, a hora da verdade, realmente o peor que che pode pasar é que deixen de contar contigo, non volvan a traballar, que xa é bastante Que xa é grave. bastante problemático. Claro, pero sí, soen ser un pouco máis por deixar todo atado, por se acaso que non haxa filtracións e demais, pero sí, a veces acontece que che arde na boca falar de calquera cousa, non? A ver, sobre todo así en sitios públicos, evidentemente, onde quede grabado e demais. Se llo dis a un colega tomando un Nestí pola tarde, non che oi ninguén, pois pódelo negar. Non conta. Claro, eso xa cada un. Pero eu creo que xa estamos tan Bueno, tan puntualizar curados de que espanto. estás falando de empresas de localización, es dicir, as desarrolladoras non dan problemas con eso. É dicir, a desarrolladora o que che pide é que non fales ata que se lanza o xogo. Por lo xeral, lóxicamente, pois moitas veces traballas con xogos que aínda teñen nome en clave. É dicir, cantas veces non temos traducido notas de prensa para vai haber este anuncio no E3 ou na Gamescom, póñenche en vez do xogo, do nome do xogo, ses así en plan marcadas en amarelo para lembrarse elos logo de cambialo, en plan, pero Pero dime de caballo xogo, ao menos, porque teño que traducir aquí, non sei nin que xénero é, nin nada. Sí, eu parto da base de que se estaba falando das xeneras abusivas, das empresas Sí, claro, pero quero dicir, de intermediarias. puntualizar que as empresas desarrolladoras de videoxogos non dan problemas con isto, é dicir, No. eso, o respeto profesional, que tamén me dice, non faría falla NDA, é respeto profesional de ata que o produto está anunciado, está a venda, non ten sentido tampouco que vayas ti dicindo vais a anunciar isto, vai ser así. Cortesía. Claro, cortesía, ou que chegues a Twitter e comeces a por o final do xogo, sabes? Non ten ningún sentido, eso é. Pero ocorre o mesmo cos créditos. Sí, Realmente, é é o mesmo caso dos créditos, que sempre os traductores estamos ca teima esta, bueno, non a teima, é que é un dereito, non? Pero Dios mío, a visibilidade do traductor que nunca nos poñen nos créditos, tal. Realmente as desarrolladoras non teñen ningún problema con poñer a xente nos créditos porque eles ven que van nos créditos, quero dicir, A ver, somos hai algunha que sí, pero as menos. Pero as que En plan, menos. unha de cada 2000. É igual. rarísimo. Canto máis pequena a empresa, máis raro que non metan a todo o mundo, non? Sí, é dicir, Pero o ridículo realmente é cando atopas pois unha intermediaria, ímolo chamar así, en abstracto, que che pon que si, plaf, NDA, firmar isto, non sei que, non podes falar, eu xa teño visto de todo, non podes falar do xogo ata que se lance, bueno, ata aí todo normal, non podes falar do xogo hasta pasados 3 anos desde o lanzamento, non podes No, 3 anos despois de deixar de traballar con esa empresa. Deixar de traballar, sí. Non podes falar, ata os teus bisnetos non podes falar do xogo. Ou incluso cos créditos tamén, pois. De feito, hai unha empresa que o que dicía Alba, en plan, logo cun colega podes comentalo, hai unha empresa que nos seus NDAs engadiu o punto de tampouco podes falar cun colega de caña, que en plan ridículo. E con isto dos micros dos móviles, pois calquera sabe, xa. E cos créditos pois acontece un pouco o mesmo, non? Que ti cando, sobre todo eso, nas empresas grandes ou que a veces pois os traductores somos os últimos monos, digamos, ou que as intermediarias poñen o seu nome, o nome da súa empresa e o resto xa vamos Xa non dentro, existe. Claro, porque lo hizo un mago. Entonces, Ah, no, e a máxica, cando nos créditos logo sae xente que non participou no proxecto, e Ah, iso resulta que tamén. son os xefes da empresa, ti preguntas en plan, "Oi, que pasou, por que están os xefes e non estamos que traducimos?" E din, "No, que non cabía todo o mundo, No. Tivemos que elixir." Non En había plan, bits Non había ou espacio, píxeles non había espacio, suficientes, non había espacio en disco. No, non había. Pasa ás veces. Dilo de coña, pero eso dixeron unha vez. Sí, no, eso dino moito. Sí, non cabía en el internet. Sí. De feito, fixéronolo cun xogo, que eso temos un cabreo aí simpático, unha empresa co que xa non traballamos, lóxicamente, que fixemos o xogo, dixéronos, sí, créditos e todo. Saiu o xogo, e nos créditos estaban a xente, os traductores e revisores de todas as linguas, menos español. Pero español non aparecía ninguén, non aparecía o idioma español, en xeral. Estaba francés, polaco, alemán, italiano, esa está. En plan, o español fíxose só por ciencia infusa. E queixámonos a empresa e din, "Ah, no, sí, é verdade, tivo que ser un erro, na próxima actualización mandámolo." E meteron os xefes, non nos meteron os que fixemos o xogo. Bueno, pero xa avanzaron algo. Sí, avanza. Pero tamén é moi bonito cando estás vendo os créditos, que vas todo emocionado, non? "Ai, a ver se salo aquí nos créditos", tal, e ves que saliu xa os veciños, todo o mundo tal, e despois pon, "Bebés nacidos durante la producción", bien. "Mascotas de la gente de la producción", tal. E los traductores, no, fin, ya está. Fin. Non había máis sitio. E tú, No, pero nivel, eu lembro un que pareceu o meu sumo, en plan, xuro que isto é verdade, non vou dicir o xogo agora, pero xa vades que dos ídolo a topar, "Chofer del presidente de la empresa durante el desarrollo del É juego". verdade. Verídico. Sí. En plan, home, penso que participei máis no xogo que este bo home. Paréceme ben que o metan, pero penso que eu fixen algo máis que el, non sei. Pois sí. Son che cousas. Bueno, imos ir rematando. Unha última pregunta. Carta aos Reis Magos. Agora que parece ser que a pandemia remite, o mundo digitalizouse, todo vai ser estupendo a partir do ano que ven. Que lle pedides a 2022? A nivel de traballo ou? A todo. Carta aberta. Home, carta- Queridos Reyes Magos, dos puntos. Pandemia fuera, lo primeiro. Pandemia fuera. Pois, eu supoño que o típico saúde, inda que fora un pouco menos traballo, tampouco pasaba nada. Un pouco máis de vacacións, por exemplo, algunha. Vacación. Estaría Ter ben. algún día. Algún día, Algún sí, día. que xa van moitos anos picando tecla. Non Ramón, sei. Non teño moito máis que engadir. Somos xente Está todo bastante dito, Claro, en plan, sinxela. en xeral, pois eso, saúde, Pois eso. felicidade, que nos vaya a todos moi ben. A todos nós e a todos vos, obviamente. Evidentemente. En plan, que se nos vaya a todos moi ben. Si doxe nun ano Un que pouco din máis. os abuelos sempre. Eso, doxe nun ano. Doxe nun ano. Anxo. Eu, a min estou contento con que me cae unha subvención. Ah, bueno, pois mira. No, pero sí, o sea, só quero que a xente se anime máis, que a xente traduza máis, que haxa máis a, apoio dende o público, porque me parece que hai bastante pouco, sobre todo en tema de videoxogos. Nada, pouco máis. E un pouco máis de tolerancia no mundo. Bueno, eu E ser saquetón, boas persoas. eu saquetón, Tamén Un pouco de humanidade aí, un Eso. poquito. Algo. Entón. Eu saquetón, son escritor, se alguén coñece alguén nunha editorial que me presente. Bueno, non sei se temos por aí preguntas no chat. E hai tamén por aquí xente. Acercamos un micro de man. Preguntas, aí. Hola. Que tal? Bueno, falaba antes Ramón do tema da traducción automática. Está eso de maneira crecente a día de hoxe, habendo máis xogos que tiran destes sistemas? Non entendo a pregunta. Digo, de Next. xogos que utilizan traducción automática, non contan con Mira, traductores traductores. os xogos que usan traducción automática, a ver, depende do calado que teña o xogo tamén. A mínimo que o xogo sexa medianamente exitoso e teña un mínimo de calado, eso acaba en redes sociais, montase un pifostio del 15 e ao final acaban moitas veces recurrindo a traducción profesional. Esto, por exemplo, pasou un exemplo, Salt and Sanctuary, por exemplo, saiu con traducción automática, había unha frase mítica de "estás arrastrado a tierra carnosa como el resto de nosotras", sabes? Ao final, pois, dixeron, pidieron perdón públicamente, dixeron: "Non pensábamos que ia estar tan mal, pensábamos que isto funcionaba", e ao final pagaron unha traducción profesional. Que claro, é o que digo eu, aforra o paso da vergoña pública e de que se fale mal do teu xogo. Se vas facer igual, en plan, a ver si cuela, pois, fillo, non está colando. Por exemplo, con Hades pasou tamén, que Hades montouse unha boísima tamén hai un par de meses, porque resulta que Hades ten, ademais, segundo me comentaron, bueno, non sei se debería dicirlo, pero bueno, xente que participou no proxecto ao comezo, non eu non teño nada que ver con Hades, nin ela tampouco, comezaron con traducción profesional, pasaron a traducción aficionada e agora estaba metendo traducción automática directamente. Entón, claro, a xente chegou a un punto que di en plan: "Como pode ser que haxa unhas frases boísimas e outras que non se entenden?" Dixeron: Sí, ímolo amañar, estamos traballando nelo". A día de hoxe ainda non tocaron nada. Pero claro, ao final son cousas que dan mala imaxe, é dicir, lembro que a rapaza que o comentara en Twitter acabara con miles de retweets co tema e tal. Eso, estás dando mala imaxe do teu xogo e penso que como creador de contido que quere vender o xogo, o que menos te interesa. Entón, cuidado con eso. E dentro de eso, pois logo está o truco intermedio das intermediarias. Hai intermediarias que intentan facer o de que se chama posedición. En plan, no, é que revises. Pero resulta que a revisión, o texto é de traducción automática, o cal é borrar todo e traducilo, pero son as intermediarias que o cliente, o desarrollador final, cobran o mesmo, pero a ti paganche menos, porque solo é revisar. Co cal, a traducción Obviamente automática. non todos os traductores están dispostos No, a ver, facer eso, lóxicamente. Aí cada quen ten as súas necesidades, os seus intereses, as súas... Obviamente cada quen ten a súa vida e hai quen poida precisar aceptar unha posedición porque precisa ese traballo ou que sexa. Ou mesmamente xente que por paixón polo xogo que diga: "Va, pero este xogo prefiro cobrar menos e traducilo igual", e aí cada quen O problema é que faga mentres haxa xente que o faga, seguirá sendo unha tendencia en aumento e acabarán mellor, pois pero non está calando moito, entre, dicir, entre Non, eso é profesionais non verdade. está calando moito, é Eso é dicir, verdade. Está costándolles atopar xente que acepten poseditar porque todos sabemos o que hai, todos sabemos que Que non é revisar, pagarche, é borrar todo e claro. comezar dende cero. Con tarifa Porque claro, ti imagina un xogo que sexa todo humorístico, todo con xogos de palabras. Aí Google, un nome de personaxe que sexa unha fusión de dúas palabras que teña un xogo en sí mesmo, eso Google, nin DeepL, nin nada xo vai facer. Estás perdendo cartos, entón os profesionais, polo xeral, hai xente que por eso pode ter necesidades especiais ou o que sexa, a nivel económico, pero en xeral non estamos aceptando ese tipo de traballos. Nos, de feito, todas as empresas que teñen NDAs explotadoras ou que piden posedición e tal, non traballamos con elas a día de hoxe. Por sorte, podemos non permitirnos evitalas. Non sei se contestei a túa pregunta. Sí, era para saber se seguiu ou non, sí. Outra pregunta haberá por aquí. Bueno, a miña pregunta va relacionada coa traducción ao galego. Son dúas en unha. En primeiro lugar, por que pensades que cando ti en algúns xogos atopas a opción de catalán ou euskera, mismamente ou finés, Pero galego nunca aparece por ningún xogo. Que pensades diso? E se vos como profesionales podedes iluminarme a min un pouco o camiño para saber un pouco o porqué disto, si ven dado porque non hai público que o reclame ou si ven dado porque as empresas son as que non lles interesa incluir o galego. Gracias. Non, as empresas dalles igual, é dicir, as empresas o que miran é o que lles vai gustar, basicamente. É dicir, canto máis grande sexa un xogo, máis caro é de localizar, é dicir, cóbrase por palabra. Se tes 1 millón de palabras, pois vai ser moitísimo máis caro que se tes 1000 palabras. De feito, o xogo que dicía Alba antes do xogo de mesa que se herdaron as traduccións é sinxelamente porque recuperando as traduccións do xogo de mesa a empresa forraba 9.000 euros por idioma, sabes, que son cartos. Entón, claro, o problema co galego basicamente ven sendo ese. Que mercado de videoxogos hai? Cantos xogos se venden realmente en Galicia? Igual que para o español, sabes? O que dicía antes de Yakuza non o traducen, pero que se venden 4.000 xogos de Yakuza en España, non é rentable, pois o mesmo. Deses 4.000 xogos de Yakuza, cantos se venden en Galicia? Sabes, é un mercado ainda máis acotado, entón aí entra o tema de custos. Que pasa? Que en catalán ves algún máis, porque chega a Generalitat e págao. Di, se o sacas en catalán, pago chego a traducción. Eso a Xunta non o fai. E a cuestión ao final é só motivos económicos, en plan, quen paga isto? Porque son tantas palabras, van ser 100 euros, van ser 1000, van ser 10.000 euros. Quen o paga? Ese é o único motivo, a única motivación que hai. Se houvese axudas económicas, pois lóxicamente sería máis doado. Se llegase un organismo, chegase a unha desarrolladora e lle dixese: "Mira, se sacas Assassin's Creed en galego, pagoche eu a localización, pagoche eu todo". Pois a Ubisoft tanto lle custa. Se teño 10 idiomas, dame igual meter un máis. É así de sinxelo. Despois está o conto que pasa coas series de anime, estas cousas. Co galego tamén. Bueno, sí, logo o Que é tema de que non se empreguen os audios xa feitos en Blu-rays, DVDs, Se xa está plataformas traducido, digitais. Xa o viches na tua infancia traducido ao galego e despois valo comprar en Blu-ray ou en DVD e ves que están todos os idiomas do mundo menos o galego, dis: "Que pasa aquí?" Nese caso é que hai unha empresa que o bloquea. Eu non podo mirar Shin-chan en castelán. Non me E quen di Shin-chan di calquera que estes Sí, Dragon Ball ou calquera dos que vemos de pequenos, sí. E que ademais que Dragon Ball fan unha cousa rarísima, porque en plan Dragon Ball e Dragon Ball Z están en galego. Dragon Ball GT xa non. As películas tampouco, pero as películas a metade tampouco están nin en catalán nin en éuscaro, en plan, está en todo. Por que as películas non teñen de repente ningún idioma? E por que Dragon Ball GT ten todos menos o galego e as outras teñen todo? Están todas dobladas. É dicir, na miña cabeza non ten sentido ningún. Ademais, coas reedicións que fas de Blu-ray, en plan, edición 20 aniversario, pois xa saiu máis tarde, mete aí os audios que haxa. Tamén é un problema, a veces, en parte nesas edicións moitas veces reciclan Blu-ray, así que. Sí, eso é certo, eso é certo. Pero logo, tamén, por exemplo, que sei, a película última de Dragon Ball non a doblaron, estrenouse, a última de Space Jam se estrenou en todos os idiomas menos en galego, o sea, Non ten ningún sentido. Pero que ademais é eso, son, por exemplo, a de Space Jam é unha película de Warner que todas as pelis de Warner están logo na galega dobradas. En plan, se o vas dobrar igual, por que non o fas 2 meses antes para telo no cine? Que non ten ningún sentido. Nós como usuarios o único que podemos facer é non apoiar iso e non comprando. Cando non está en galego non se compra, cando está, cómprase. Porque se cando está non o mercas, entón tampouco estás apoiando, claro. Sí, claro, é dicir, obviamente, se hai un xogo que está en galego e queres que haxa máis xogos en galego, eso hai que apoialo, lógicamente. Por exemplo, agora saiu Townscaper, que ese xogo, pois, como ten pouco texto, pois está en 27 idiomas, penso, incluído pois o galego e tal. Pois por qué? Porque rollo, mira, é pouco texto, saenos barato, canto máis idioma, xa máis xente chegamos. E, por exemplo, claro, poñas o caso do finés, pero o finés é todo o país, no dentro do que cabe. É dicir, se en Galicia tivésemos a población de Finlandia, pois igual estábamos máis en xogo, sabes? Pero bueno, ao final é eso, motivación económica, única e exclusivamente. A veces, por exemplo, tamén hai ganas, por exemplo, hai pouco saiu Yuppie Psycho que tamén o traduciron, porque o equipo era gallego, creo. Sí, claro, no. Así que, Claro, sí, pois galegos tira máis para aí, igual que Waylanders, ou dicir, Ruin Riders, Profane, todos estes xogos que se desarrollan, ou que teñen xente que traballa en Galicia, pois moitas veces buscan xeitos de sacalo en galego, claro. Pero ao final é eso, o cariño polo galego, porque xa es galego e queres apostar por elo, ou se non vai depender de cartos sempre. E ollo, que nós, dentro pola nosa parte, o que podemos aportar, pois, por exemplo, gracias ao título propio e tal, pois tentamos ofrecer tarifas máis económicas para que se fagan xogos galego. En plan, oye, pois temos xente de prácticas, pois, oye, faise como dentro das prácticas, págase menos, tal e cual, pois para tentar incentivar que haxa máis produto galego, claro, pero claro, ao final sempre hai hai que alguén ten que ceder, ou alguén paga, ou alguén o fai máis barato, ou alguén o fai gratis, realmente non hai unha motivación ideolóxica, é sinceramente económica. Última pregunta por aí. A mí me gustaría saber más información acerca de la prensa especializada y sobre todo en el ámbito de los congresos. Me refiero, por ejemplo, para entrevistas. Es una pregunta súper amplia. Hay un máster entero sobre eso. No, pero ¿a qué te refieres? ¿Cómo se trabaja? Sí, por ejemplo. Pues mira, ahí tengo muchas historias. He estado muchos años en prensa y tengo muchas historias con eso. En general, se da por sentado que la prensa sabe idiomas. Como he estado en muchos eventos, te digo que es apuntar muy alto. Es decir, no, y esto es verdad. O sea, recuerdo una vez en una Gamescom, me tocó una entrevista compartida con otra persona de la prensa española. Y el tío nada más entrar me dijo: "Yo es que pensaba que íbamos a probar el juego, no entrevistar a nadie. Yo es que de inglés ni idea. ¿Te importa que te pase mis preguntas? Haces tú todas las preguntas, las tuyas y las mías, y luego nos las repartimos y tal". Luego te doy un bocata. Sí, pero, ¿sabes? Que fue en plan: "¿Qué está pasando aquí? Voy a trabajar doble, me pagas tu sueldo". Pero bueno, sí que es verdad que también empieza a haber más conciencia de eso y, por ejemplo, empieza a haber interpretación especializada en eventos. Por ejemplo, lo que son los E3 o las Gamescom. Bueno, este año con pandemia fue todo vídeo grabado, subtitulado y tal. Pero antes de la pandemia, pues empezaba a haber interpretación tanto para la gente que asistía allí como para quien lo veía por streaming en casa. O sea, desde 2013, creo que la primera que hicieron eso de streaming fue la presentación de PlayStation 4 en 2013, que lo emitieran con interpretación a nueve idiomas. Fue curioso ese año, porque como estaban empezando, hay un vídeo en YouTube, lo puedes buscar, "Mejores momentos intérprete de Sony", porque la gente cogió hay momentos mágicos de la interpretación, pero está guay, o sea, se empieza también a concienciar de en plan: "Oye, me interesa que este evento, si lo emito con interpretación, me lo van a ver 300.000 personas en todo el mundo, me interesa que haya toda esta gente conectada viendo la presentación". Entonces empieza a fomentarse la interpretación en el ámbito de los videojuegos. También te digo que es un ámbito en el que hay muy poca gente ahora mismo dedicándose a eso, porque quien es intérprete profesional no se siente cómoda en el mundo de los videojuegos porque dice: "Dios mío, eso es inabarcable. Hay mucho que saber y tal", pues porque no son, lo que decíamos antes, ¿no? No son jugadores o no son jugadoras y no se sienten a gusto. Tenemos una amiga que es una intérprete buenísima, que la queremos un montón y fue intérprete de cancilleres alemanes, de BMW, de Intel, o sea, bien, pero que los videojuegos le imponen, no se atreve. No dice: No, yo a una interpretación de videojuegos no voy porque me comen". Porque ya tiene miedo a que luego el aficionado diga: "¿Cómo tradujiste eso así, loca?". Y entonces, bueno, pues eso, hay intérpretes profesionales que le da miedo y gente que es aficionada a la industria del videojuego, pero que no sabe que esto es una salida profesional que está ahí. Muy bueno, recuerdo una vez que me llamaron a mí en una interpretación y no podía ir porque tenía clase en la universidad y tal. Tardamos 3 días y 100 personas en encontrar a alguien que hiciese esa interpretación. Con lo cual, ahora mismo es un poco ese punto de hay una oferta laboral de mercado que no se está cubriendo del todo. Y como sí se demanda, porque la gente está pidiendo, lógicamente, en plan: "Oye, pues hazme la interpretación para enterarme yo del evento", hay esa necesidad, pero no se está cubriendo todavía del todo. O sea que es una salida profesional que yo le veo bastante futuro, porque los eventos no tienen pinta de reducirse. De hecho, este año, con la pandemia, va a ser el primer año de la historia del Tokyo Game Show que se va a emitir con interpretación al extranjero. O sea, generalmente el Tokyo Game Show era, pues, la gente, había interpretación de japonés e inglés allí en el evento para la gente que asistía de fuera, pero es la primera vez que se va a hacer en streaming para que todo el mundo pueda disfrutarlo. O sea, es una señal de que efectivamente, como bien preguntas, es un tema que interesa y cada vez tiene más calado y la gente está respondiendo bien y va a haber ahí mucho, mucho trabajo seguramente a corto plazo, porque al final no son solo, estamos hablando de los eventos grandes, pero al final pues en España va a haber un Manga Fest, va a haber un Game Lab, un Madrid Games Week, una Barcelona Games World. Al final hay un montón de eventos pequeños en los que también hay esas necesidades, que te viene un inglés a dar una charla en un evento de estos y hay interpretación para que el público lo pueda seguir. Pero también en el ámbito de la prensa, o sea, respecto a No, en la prensa da más igual, es decir, en la prensa. Si la prensa asiste a ese evento, se lo lleva por el público. Si la prensa hace una entrevista personal, está sola ante el peligro. Ahí sí que no nos ayuda. Y si, por ejemplo, tú haces una entrevista, pueden pasar varias cosas. Por ejemplo, si vas a un evento y grabas la entrevista, esto, por ejemplo, mi colega de la entrevista de antes, pues lo hacía mucho, la grababa y luego, pues, alguien del medio que sepa inglés se encargaba de traducirla luego, de sacar las citas más relevantes o de hacer los subtítulos para el vídeo, pero generalmente de forma no profesional ahí. Sí que hay prensa, sí que hay medios que sí que tienen traducción profesional. Por ejemplo, la revista Gamereactor, que es una red europea, en Gamereactor sí que hacen traducción bien. Pues algunas revistas como Edge en sus dos etapas, o InGamer, o Retro Gamer también traducen, etcétera, etcétera. Hay revistas que sí que viven mucho, pero es que ya viven básicamente del contenido externo, entonces ya más que equipo de redacción tienen ya equipo de traductores, ¿sabes? Pero lo que es una revista normal, pues Meristation, 3D Juegos, Hobby Consolas, etcétera, etcétera, pues están un poco más a lo que salga. Así luego salen muchas veces estos titulares que ves que son calcos lingüísticos loquísimos y que no tienen mucho sentido. Pero ¿por qué? Porque no lo hizo un profesional, lo hizo alguien del medio que sabía inglés y que se animó a hacerlo. Gracias. Nada. Qué tostón te he soltado. Quietos. No sé si tenemos alguna pregunta de chat. Unha espectadora do streaming pídevos a vosa opinión, aproveitando que estades vos os dous pola parte traductores profesionais, Anxo máis amateur, se se pode chamar así, pregunta que vos parece a polémica, cita textualmente: "Los traductores amateur y los ROM hackers le quitan el trabajo a los traductores y localizadores profesionales". Se le cayó hasta la mascarilla, non te digo máis. Yo non escoitei esta pregunta na miña vida, é a primeira vez que ma fan. Esta nunca xa fixera. Esto, no, nunca, nunca. É a primeira vez. Fight. Era irónico, así que me O que falaba desde Hades, de que hai moitos xogos, sobre todo indie, que collen e teñen fans e din: "Podemos pagar traductor ou deixar que o fagan os fans". Eso. Nosotros somos más de la opinión de que no nos quitan el trabajo porque ofrecemos cosas diferentes. Me refiero. No, pero ni siquiera es eso. Normalmente los traductores aficionados, en general, bueno, no todos, pero sobre todo, pues suelen cubrir, por ejemplo, el abandonware, ¿no? Estos juegos que ya salieron hace un montón de tiempo y quedaron ahí un poco olvidados, sin traducción y demás, pues es una muy buena forma o sea, que si se traducen es una forma genial de que la gente ahora pueda jugarlos y entenderlos, ¿no? Con lo cual, eso es una labor muy importante también. Es algo que un traductor profesional no va a hacer, obviamente. No vas a coger un Monkey Island del año de la patata y ponerte a traducirlo, obviamente. Pero no sé, quiero decir, no veo que seamos incompatibles. Luego también están, obviamente, los traductores aficionados que lo hacen, bueno, como muchos traductores profesionales también empezaron así, quiero decir, o incluso cuando estás estudiando, que lo haces para practicar, que lo haces un poco más para ti. Ya, obviamente, si nos metemos en el tema del ROM hacking, que es una práctica ilegal si lo haces con fines de lucro, obviamente, los traductores profesionales no trabajamos con eso porque es ilegal y porque nos lucramos, obviamente. Pero si lo haces a nivel de en tu casa, como quien dice, para trastear tú y porque pues, te apasiona, te gusta o es tu hobby y demás, pues oye, quiero decir, no veo que sean cosas muy incompatibles o relacionadas realmente. No, son cousas completamente diferentes o que dicía ela, en plan, bueno, que mismo ti mesmo decías, en fin, ao final ti aportas un valor engadido en galego que non se vai facer profesionalmente. Entón, bueno, dentro de eso, eu sempre recomendo non traballar con obras moi recentes, porque nunca se sabe o que pode pasar. É dicir, a nos pasounos moitas veces de traducir xogos que igual se lanzaron en inglés un ano despois ou medio ano decidiron traducilo ao castelán, pero entre medias houbo unha traducción aficionada. De repente, pois, chega toda a traducción e pisa ao traballo de xente que estivo realmente comiñas, perdendo o tempo, porque xa hai unha traducción por non agardar medio ano ou un ano moitas veces. O que logo leva a situacións moi simpáticas de xente que pensa que a traducción profesional que fixeches ti cobrando é a dos aficionados. Que eu teño visto debates desto de en plan: "Pois os aficionados traballan mellor que os profesionais, porque mirade este xogo, este xogo, este xogo, son todos nosos". É dicir, o que pasa é que como houbo unha traducción aficionada polo medio, pois a xente non se enterou de que logo houbo un oficial, etcétera, etcétera, e quedou coa cantinela. anterior. Entón, por eso, eu sempre recomendo deixar pasar un tempo, ver se ese produto non se traducido de verdade e se paga a pena pois aportar ese valor engadido de traducilo, pero cando xa o xogo pois xa ten un tempiño. E dentro, sí. Non, dicía que o bo da miña parte que eso nunca pasa. Sí, no, en galego é difícil que vaya a pasar, sí, efectivamente. Sí. Bueno, igual con manga anime poden sopisar, eso sí, pero en videoxogos non. Te dicía antes, por exemplo, Qualis é unha empresa que traduce manga anime e tal, eu non intento sempre, xa só para aforrar o traballo a min, esas empresas que traducen anime galego, eu non quero pisarles nada. Se ten un anime que van a traer e van a traducir ou mesmo dobrar, eu non podo mandar nese. Claro. Co cal, por esa banda non habería enfrontamento, lóxicamente, porque son ámbitos diferentes. E logo, en segunda instancia, o de Hades, por exemplo, o de que se empregue directamente traducción aficionada nun xogo que se lanza oficialmente, eu aí teño un plantexamento moi básico e nesa colina vou morrer sempre. Esa xente vai xerar moitos cartos. É dicir, estades traballando gratis para unha empresa que vai sacar rendemento económico ao voso traballo. Teríades que cobrar algo por cederlle o voso traballo. Porque por moito, leo moitas veces que din: "No, pero que fago por afección, porque me fai ilusión, porque non sei que", vale, pois eso podelo facer, pois, para uso pequeno, ou para ti, ou para un entorno máis ou menos controlado, pero para un xogo que se vai lanzar en formato físico, que sabes que a empresa invertiu 5 millóns de euros no desenvolvemento do xogo, de verdade non ves que estás regalando o teu traballo? É dicir, esa empresa vai cobrar por algo que ti lle regalaches. Aí eu, sinceramente, pediría sempre a esta xente cando se vos achegue unha empresa a comprarvos ou a ofrecervos meter a vosa traducción, que negociedes algo. E dende o momento que esa traducción pasa a ser pagada e usada oficialmente, é traducción profesional, non hai plan B. E sobre todo, se o faz moi ben traducindo, Ah, e dedícate pásate a esto, a profesional, claro. Se o faz moi ben traducindo, pois dedícate a esto, cobra, lóxicamente. Obviamente. Bueno, non hai máis preguntas, non? Imos deixalo aquí, que sempre un pouquiño pasados de hora, ainda temos outra presentación a continuación. Agradecervos os tres que estedes aquí, Alba, Ramón e Anxo. Moitísimas gracias por vir ás xornadas. Nada, que doxe dun ano, non? Eso. Veña. Ata logo. Outra vez na última presentación da sesión da mañá. Teño comigo a Roberto Janeiro Pousa, é o director comercial en España da firma HIA. Vamos a falar hoxe sobre un tema moi importante, que é o tema da propiedade intelectual, tamén a propiedade industrial dentro dos videoxogos. Para non perder máis tempo, déixovos con Roberto. Veña. Pues nada, muchas gracias. Gracias, Miguel, gracias a la organización por invitarnos y gracias a vosotros por estar aquí en modo presencial y a todos los que estáis más allá. Espero que no produzca el mismo efecto escucharme en castellano que esta chica que dijo que cuando escucha a Shin-chan, que no lo soporta, ¿no? Es lo que hay. Vale, entonces, bueno, yo os voy a hablar desde un punto de vista general de en qué os afecta, o sea, cómo podéis proteger la propiedad de un videojuego, ¿no? Prometo ser breve porque sé la hora que es, pero no os preocupéis porque voy a cumplir, ¿eh? O sea, os lo aseguro. Entonces, antes de empezar, lo que sí me gustaría es explicaros un concepto, es decir, ¿qué es un videojuego? ¿Vale? Un videojuego es un programa de ordenador, un videojuego es una obra audiovisual o es un programa con elementos gráficos y sonoros, ¿vale? Vamos a ir a una descripción oficial que es como resultado de una sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, que es un caso de Nintendo contra PC Box. Y dicen que los videojuegos son un material complejo, eso es cierto, que incluye no solo un programa de ordenador, sino también elementos gráficos y sonoros. Todo ello, o sea, aunque estén codificados y en lenguaje informático, tiene un valor creativo propio que no puede reducirse a dicha codificación. Es decir, no solo son esos elementos, sino la suma de todos esos elementos, ¿vale? También es importante que sepamos que no existe una regulación específica para proteger un videojuego como tal. Es decir, si nos remitimos a la Ley de Propiedad Intelectual, no viene como concepto la protección de un videojuego. Por tanto, para poder proteger un videojuego tenemos que ir protegiendo elementos aislados de ese videojuego, que lo vamos a ver después, ¿vale? La principal legislación que afecta al videojuego es la Ley de Propiedad Intelectual, pero no solo esa, porque vamos a ver que después hay muchas más formas de proteger cosas de elementos de un videojuego. Vale, ¿qué es propiedad intelectual? La descripción más fácil o más sencilla de lo que es propiedad intelectual es cualquier creación de la mente humana. Por tanto, un videojuego tiene que ser propiedad intelectual en principio. ¿Cómo podemos agrupar todas esas creaciones de la mente humana? ¿Cómo se clasifican? Básicamente, a nivel de derechos, en dos grandes bloques. Un bloque le vamos a llamar propiedad industrial y el otro le vamos a llamar derechos de autor, ¿vale? ¿Qué es lo que protege cada uno de esos bloques? La propiedad industrial, los diseños, o sea, las apariencias externas de las cosas, las invenciones, es decir, una patente, un modelo de utilidad y el nombre de las cosas, la marca. En la parte de derecho de autor, que es donde más se encuadra un videojuego, lo que protege es, pues, una obra artística, una creación musical, un cuadro, un libro, etcétera. Lo veremos después. ¿Cuáles son las diferencias principales entre los dos bloques? Es decir, entre un derecho de propiedad industrial y un derecho de propiedad intelectual. Bueno, fundamentalmente son cuatro diferencias. Una, un derecho de autor, o sea, un videojuego, por el mero hecho de crearlo, ya tengo ese derecho. Es decir, el derecho me lo confiere la creación de la obra. Un derecho de propiedad industrial nace con la inscripción de ese derecho. Es decir, yo soy el dueño de una patente porque me he encargado de inscribirlo en la oficina de patentes. Yo soy el dueño de un derecho de autor porque lo he parido, no porque lo he registrado, ¿vale? Por tanto, diferencia, el derecho de autor no es obligatorio registrarlo. El derecho de propiedad industrial hay que registrarlo, ¿de acuerdo? Otra diferencia que hay, el ámbito geográfico. Un derecho de autor, por el mero hecho de ser creado, tiene una protección jurídica en una serie de países que son el Convenio de Berna, y os puedo asegurar después por el mapa que es prácticamente todo el mundo. Un derecho de propiedad industrial, por ejemplo una patente, el ámbito de protección geográfico se limita a donde nosotros compremos ese derecho. Es decir, en un invento, pues será mi país de origen, España, y yo, si quiero tener extendida la protección de ese derecho, tengo que ir comprando esos derechos en distintos países, bien a través de las oficinas directas de ese país o a través de fórmulas combinadas de trámites en una sola oficina para después que deriven en todos esos países. Temporalidad. Los derechos de autor tienen una duración prolongada en el tiempo, es decir, la vida del autor hasta 70 años después de su muerte, y los derechos de propiedad industrial son mucho más limitados. Una patente solo llega a 20 años desde la solicitud de la patente, después se convierte en algo de dominio público. Una marca se renueva de 10 en 10 años y un diseño industrial tiene una duración de 25 años. ¿Vale? Pues básicamente las diferencias entre una y otra modalidad son esas. ¿Qué más cosas se pueden proteger a través de un derecho de autor? Vale, lo vamos viendo. Un texto literario o científico, una conferencia, una traducción, una adaptación, una antología, sigo, una composición musical, una obra teatral, una obra audiovisual y cinematográfica, obras artísticas, esculturas, dibujos, grabados, cómics, fotografías, obras plásticas, obras y proyectos arquitectónicos, de ingeniería, mapas, programas de ordenador, páginas web, bases de datos. No sé si os dais cuenta que en ninguna de esas descripciones aparece la palabra videojuego, porque no se puede proteger como videojuego como tal. O sea, tenemos que ir protegiendo los distintos elementos que os marqué en amarillos algunos que se presentan dentro de lo que es la confección de un videojuego. ¿Vale? Sigo. ¿Qué es un derecho de autor? Bueno, pues el derecho de autor es un conjunto de normas jurídicas y principios que regulan los derechos morales y patrimoniales de los autores y de su obra. La propiedad intelectual sobre una obra literaria, artística o científica supone que por el mero hecho de crearlo tienes esos derechos, ¿vale? Son derechos de carácter personal y patrimonial y lo que te dan es una exclusividad. La obra, o sea, lo que te permite es que la obra no pueda ser utilizada sin autorización previa, onerosa o gratuita del autor. Es decir, yo si quiero también puedo hacer una licencia diciendo que no te voy a cobrar, ¿vale? Hablamos de que los derechos de autor, hay una parte de derechos morales y una parte de derechos patrimoniales. ¿Cuáles son esos derechos personales o morales? Bueno, pues uno, decidir si mi obra va a ser divulgada y de qué manera. Dos, determinar si esa divulgación se va a realizar en mi nombre, bajo un seudónimo o bien de manera anónima. Tres, exigir el reconocimiento de mi condición de autor en la obra. Cuatro, exigir el respeto a la integridad de la obra e impedir que cualquier deformación, modificación, alteración o atentado contra ella. Cinco, modificar la obra respetando los derechos adquiridos por terceros y las exigencias de protección de bienes de interés cultural. Seis, retirar la obra del comercio por cambio de mis convicciones intelectuales o morales, pero siempre bajo previo, o sea, pago e indemnización al que le concedí la licencia. Y siete, acceder al ejemplar único o raro de mi obra. Esto se entiende sobre todo en libros, ¿no? Pero también hay una parte de protección de derecho patrimonial, ¿eh? ¿Qué derechos patrimoniales me concede ser el autor de una obra? El derecho a que esa obra se reproduzca, el derecho de reproducción, y que se fije un soporte para ser reproducido. El derecho a distribución, que es la puesta a disposición del público en general de mi obra. El derecho de comunicación pública, es decir, que yo pueda comunicar, incluso antes de que salga esa obra, darla a conocer al público en general. Y el derecho de transformación, es decir, cualquier modificación en la forma, incluidas las traducciones y las adaptaciones, den lugar a una obra derivada. Aquí os quería comentar, bueno, también hablé con Miguel antes, os quería comentar una figura que son los MOB, ¿no? MOD, perdón, que son las modificaciones de un juego original, ¿no? O sea, bueno, pues eso se puede considerar una obra derivada, ¿eh? Hay un derecho de autor, hay una licencia que debería solicitarse al titular del derecho anterior, pero parece ser que en la práctica Los dueños de los derechos anteriores están cediendo, o sea, están consintiendo que esas modificaciones se hagan porque al final les benefician a ellos mismos, ¿no? O sea, es una forma de reactivar los juegos. Vale. El autor moral siempre tiene que ser una persona física. No quiere decir ello que el autor, el titular del derecho a nivel de lucro, sea una persona jurídica, ¿vale? Antes os hablaba de que no era obligatorio, perdón, no es obligatorio inscribir un derecho de autor, pero sí es recomendable. Yo puedo demostrar que algo es mío si tengo algo tangible, ¿no?, que demuestre que eso tiene una fecha y que lo he creado yo. Para eso se hizo el registro de la propiedad intelectual, precisamente para que haya una prueba de que ese bien, esa propiedad es mía, es un registro público y se supone que están ahí para custodiar esa propiedad e incluso valorar si eso es susceptible de ser una propiedad. Es decir, yo solicito al registro de la propiedad intelectual algo, la autoría de algo, y ellos me lo conceden, ¿eh? Hay muchas formas de dejar constancia de que algo es tuyo, es decir, podemos hacer un registro notarial o podemos simplemente publicar algo. O sea, en el momento que yo publique algo en prensa, por ejemplo, o se publique un juego, ya es una forma fehaciente de demostrar que eso es mío. Pero bueno, lo ideal sería tener otras cosas a mayores. Estos son todos los países del Convenio de Berna. Decíamos que cuando yo protejo un derecho de autor, ese derecho se extiende automáticamente a todos estos países. Esto es una ventaja tremenda, ¿eh?, porque a efectos de patente, por ejemplo, poder acceder a todos esos países costaría muchísimo dinero. Se me quedó por deciros que otra de las diferencias que hay entre la propiedad intelectual, o sea, los derechos de autor y los derechos y la propiedad industrial, precisamente es esa. Una marca hay que mantenerla y hay que pagar tasas en las oficinas de patentes y marcas de cada país. Una patente exactamente igual. Me dan 20 años y cada año estoy pagando en cada país que he escogido las tasas de mantenimiento en vigor. Lo mismo para un diseño industrial. Los derechos de propiedad intelectual no, es una única inscripción y tiene efecto en todos esos países durante todo el tiempo que os había dicho. ¿Vale? Seguimos. ¿Qué se puede proteger de un videojuego? Es decir, hemos llegado a la conclusión de que un videojuego es propiedad intelectual, es una obra y, por tanto, ¿cómo debo protegerla? Porque no hay una forma de proteger un videojuego como tal. Vale. Bueno, pues partiendo del hecho de que es una obra y que tiene originalidad, se supone que un videojuego puede ser protegible. Y ahora os voy a poner un ejemplo de algo que es, supuestamente se creía que era una obra original y era el dueño de ese baile. O sea, no sé si os acordáis de Carlton, de Caracartón, en la serie de Príncipe de Bel-Air, pues hacía un baile típico que supuestamente parió él, y en el juego de Fortnite, yo no juego al Fortnite, pero mis hijos sí, y conozco lo del movimiento. Parece ser que hay un movimiento de baile que se asemeja al movimiento de baile que se había proclamado él como autor. Perfecto. El hombre se da cuenta, demanda a la empresa que produce el video, que saca el videojuego, y al final acaba perdiendo. ¿Por qué? Porque aunque supuestamente es una creación propia de él, supuestamente, entienden que no tiene la suficiente altura creativa para ser un derecho de propiedad intelectual. Perfecto. Por tanto, no todo vale, ¿eh? Seguimos. Bueno, perdón. Entonces, habíamos quedado en que cualquier obra original que tenga carácter singular, que tenga creatividad y altura creativa, sí puede ser protegible como videojuego. Y sobre todo el software, o sea, lo que es la parte del software, ¿eh?, el programa de ordenador. ¿Qué partes del videojuego puedo proteger como derecho de autor? El programa de ordenador, o sea, todo el código fuente, y después partes diferentes de ese videojuego. Por ejemplo, la historia. La historia no deja de ser una parte de obra literaria. O sea, yo escribo un guión o una historia. Y eso es protegible, lo vimos antes, como derecho de autor. La música, eso es otro derecho de autor que sí que se presenta en un videojuego y que por tanto se puede registrar de forma aislada. Y también los personajes, ¿vale? Añado ahí algo que es lo de la mecánica del juego. Yo no sé si, bueno, sí, o sea, escuchasteis esta noticia, está por aquí. Parece ser que Fortnite ha copiado a Among Us, sobre todo creo que es la mecánica de juego, ¿eh? Eso es un poco lo que yo estuve leyendo. Por tanto, la mecánica de juego es un derecho susceptible de ser protegido como propiedad intelectual. No, no lo es, ¿eh? Se están haciendo protecciones de la mecánica de juego como patente, ¿eh? Una mecánica de juego siempre puede ser patentable toda vez que cumpla requisitos para que sea una patente. Por tanto, si la mecánica de juego sí que fuese violada, es decir, si Fortnite hubiese copiado la mecánica de juego patentada por Among Us, sí que podríamos estar hablando de un conflicto y una indemnización por uso indebido de esa mecánica de juego, pero en este caso el propio dueño de la empresa Among Us dice: "Yo lo que hice mal fue no patentar en su día la mecánica del juego", ¿vale? Una cosa es si la podría haber patentado, que no lo sabemos, y otra es que no lo puede patentar ya, porque una patente, para que se pueda proteger, lo que no puede estar es divulgada. Por tanto, no puede proteger la mecánica de juego porque si fuese susceptible de ser patente, tenía que haberlo hecho antes de haberlo divulgado, ¿vale? ¿Tú quieres añadir algo, Miguel, a lo de Fortnite? No, creo que está perfecto. Vale. Ok, seguimos. Un derecho, o sea, un videojuego se puede proteger por derecho de autor, lo acabamos de ver, todo lo que hay ahí, pero hay más cosas que se pueden proteger que no son derecho de autor, ¿vale? Por ejemplo, la protección de la marca. Todos los videojuegos tienen una marca, ¿eh? La marca, aunque no es un derecho de autor, sí es un derecho de propiedad industrial que va implícito a ese juego. El nombre de la compañía que hace el juego, ¿eh? Sony y Games, etcétera. Las frases publicitarias, es decir, por ejemplo, aquí tenéis un ejemplo de una marca, It's in the game". Bueno, pues esa frase en sí mismo es una marca registrada, ¿vale? No voy a entrar en detalle de marcas, Miguel me ha pedido que no os hable de marca, pero simplemente que sepáis que es un derecho de propiedad industrial, ¿vale? Sigo. ¿Qué otras posibles protecciones podemos obtener que no sean a través del derecho de autor? Por ejemplo, patentes. Hay una parte de videojuegos, sobre todo que es el hardware, que se puede proteger como patente, ¿eh? Cualquier novedad que tenga un carácter técnico se puede proteger como patente, ¿vale? También podemos proteger partes del videojuego, incluso partes del negocio, a través del secreto empresarial, ¿eh? El secreto empresarial, para que algo sea un secreto empresarial, que puede ser el mismo know-how de esa empresa, tiene que cumplir una serie de requisitos, ¿eh? Primero, o sea, ese secreto no puede ser conocido, si no, no sería un secreto. Es decir, no puedo proteger como secreto algo a destiempo porque ya es conocido por el público general, ¿vale? Tiene que tener un valor empresarial. No es secreto que yo esté enamorado de no sé quién. Tiene que tener un valor empresarial, ¿vale? Y tiene que haber sido objeto de unas medidas de protección. Es decir, si yo me despreocupo del contenido de ese secreto y lo dejo en manos de cualquiera o a la vista, etcétera, eso ya no es un secreto empresarial porque no lo he custodiado, ¿vale? Ok, y hasta aquí llegué con la parte general de lo que es la presentación. Simplemente queríamos acabar con 10 consejos a tener en cuenta a la hora de proteger un videojuego, ¿vale? 1, poneros en manos de profesionales. ¿Por qué? Ya no solo por la protección en sí, sino por toda la serie de contratos que va a suponer la realización de ese juego. Contratos con vuestro propio personal, contratos con colaboradores y contratos con Licenciatarios, ¿eh? Entonces, poneros en manos de profesionales que os puedan ayudar en el tema. Dos, por supuesto, lo dije antes, registrar como marca el nombre del juego. Reservar el dominio, ¿eh? Es algo básico, pero bueno, está dentro de los 10 puntos de recomendación. Proteged el software, ¿vale? 5. Registrad el guión, los personajes y los escenarios. Y tened en cuenta que siempre podéis estar vulnerando derechos de terceros. Es decir, si utilizáis un personaje, que sepáis que ese personaje o puede estar protegido o puede ser incluso un personaje real, es decir, un personaje de la vida pública que tiene unos derechos de imagen y, por tanto, hay que pedirle consentimiento para poder utilizar su imagen en el videojuego. Perdón. Registrar la banda sonora y los sonidos. La banda sonora es una creación de propiedad intelectual, pero los sonidos típicos que hace, pues, desde un mando hasta los sonidos que hay en el videojuego, también se pueden registrar como marca sonora, ¿vale? Registrad los iconos del juego, porque eso es una creación también artística. Aquí en este caso se pueden registrar como diseño industrial. Las reglas del juego, ojo, las reglas del juego no se pueden proteger, pero sí podéis escribir las reglas del juego y lo podemos proteger como obra literaria. ¿Qué va a impedir eso? Pues que reproduzcan esas reglas de juego en otros juegos, ¿vale? Después, recurrid a la figura de patente y secreto empresarial siempre que podáis. Y después tened en cuenta todo el tema de contratos y licencias, ¿vale? Porque un videojuego es una obra tremenda, ya decía la definición que era complicada, y detrás de ahí hay contratos y contratos y contratos, ¿vale? Y bueno, ya, no, ya fui breve, no tengo más que deciros sobre el tema. Ese es mi correo electrónico, esa es nuestra empresa y si necesitáis acerca cualquier consulta, pues sin problema ninguno lo resolvemos, ¿vale? Se me entendió bien en castellano, ¿verdad? Sí. No te odié, ¿eh? No voy a hacer de Shin-chan, ¿eh? Eso sí que ya no te digo. El odio solo me sale por el resto de las personas pueden hablar castellano. Perfecto. Dime. Una cuestión, puedes registrar, por ejemplo, dentro de todo lo que registras en la creación del juego, puedes registrar el guión. Sí. Lo que pasa es que luego, hasta donde tengo entendido, se da la circunstancia de que, por lo menos en este país, puedes registrarlo para protegerte de que te copien, etc. Pero, por ejemplo, de cara a derechos de autor, no repercute de ninguna manera. Hasta donde Claro, porque un guión lo que tiene que ser es original. Entonces, yo entiendo que un guión es una obra literaria y es una forma de escribir algo, pero tú lo que no puedes es tener la propiedad de una idea. Por ejemplo, yo no puedo, mi guión consiste en tener unas naves y disparar a los ovnis, ¿no? Entonces, el guión es, y ahora le disparo, eso no es protegible, porque la idea en sí misma ya es algo de dominio público, ¿eh? Ahora, lo que no se puede es reproducir el guión, ¿vale? Me refiero a aventuras gráficas donde hay una trama narrativa similar a una pornográfica. Solo si esa trama narrativa es muy original, ¿eh? Pero entiendo que en los tiempos que estamos ya casi nada es original. O sea, tiene que ser. No sé, hasta donde sé que no repercute. Claro. O sea, era por... Esto no sucede de la misma manera en otros países, entiendo. Si vais a poner de ejemplo otros países, yo pongo Estados Unidos, o sea, es el país donde se puede hacer todo, ¿no? Por ejemplo, estuve leyendo lo de la mecánica del juego, precisamente las primeras patentes donde se han hecho y se están haciendo, y aún no se sabe si valen para algo, es en Estados Unidos. ¿Por qué? Porque permiten, o sea, tienen una visión muy abierta de lo que es la propiedad intelectual, que me parece correcto, ¿eh? Japón, por ejemplo, en el tema de videojuegos, también fue muy innovador a la hora de crear esos derechos, ¿no? Es decir, bueno, como somos un país que producimos mucho, lo más, no, lo más lógico es que en este país haya unas normas distintas porque vamos mucho más avanzados. Y después hay otro tema, y es que el mundo de los videojuegos va muy por delante del mundo de la propiedad intelectual. Claro. ¿Por qué? Porque desde el mismo momento que decimos que no hay una modalidad de registro de videojuego, Eso quiere dicir que vamos moi lentos, claro, porque tenía que haberla. Voy para aí. Muchas gracias por la conferencia, muy interesante. Hay dos aspectos que me gustaría que nos contaras algo al respecto. Uno es estas agencias que hay en Internet que te permiten registrar contenidos. Sí. Tipo, es decir, hasta qué punto Creative Commons, por ejemplo, sí, ¿no? Esa era la segunda parte. Nos dijeras un poco cómo funciona Creative Commons para utilizarlo como parte o como origen o como alguna de los contenidos que tiene un videojuego. Gracias. Vale. Bueno, antes había dicho que la no obligatoriedad de proteger, ¿no? Y que cualquier prueba física que demuestre de forma fehaciente que yo puedo ser el autor de eso, vale. Por tanto, Creative Commons vale para la protección de ciertos derechos de propiedad intelectual, por supuesto que vale. De hecho, lo aportan en el documento, en juicios, etcétera. La única diferencia que tiene Creative Commons con la Oficina de Propiedad Intelectual es que es simplemente un mero registro testimonial. Dice, ahí deposito eso, ¿no? Las oficinas de propiedad intelectual, por lo menos, tienen un paso previo que es valorar la obra. Es decir, yo si solicito como obra, o como derecho de autor, una obra que supuestamente está mal clasificada o no tiene entidad creativa suficiente, la Oficina de Propiedad Intelectual me lo va a decir, ¿vale? Pero como prueba sí que vale, ¿eh? ¿Merece la pena utilizar Creative Commons para proteger contenidos de propiedad intelectual? Pues la respuesta sería que sí. Ahora, yo te diría que yo prefiero optar por la Oficina de Propiedad Intelectual, ¿eh? Eran las dos preguntas, ¿no? Sí. Y la parte de Creative Commons, utilizar contenidos que están en Creative Commons, están abiertos. Sí. Esa es justamente la diferencia que hay entre Creative Commons y una oficina, es esa posibilidad que te permite la propia aplicación de liberar derechos, ¿no? Entonces, ellos mismos han creado unos códigos, es lo que yo tengo entendido, ¿eh? Han creado unos códigos de licencias con una serie de niveles de liberación de esa licencia. Es decir, yo te dejo utilizar esto, pero sin hacer tal cosa, ¿no? Entonces, esa herramienta sí la permite hacer Creative Commons, pero también te la permite hacer un contrato. Tú eres el dueño de una propiedad y tú eres el que estipula cómo se tiene que utilizar esa propiedad, ¿no? Y cómo se tiene que explotar, o qué licencias vas a otorgar. La ventaja que tiene Creative Commons, y ahora es otra queja, es como que se han adelantado a la Oficina de Propiedad Intelectual. Es decir, han hecho lo que tenía que ser la Oficina de Propiedad Intelectual. La han acercado a la red, ¿no? Es muy accesible y es muy fácil de entender. Y aparte tiene validez. Por tanto, yo intuitivamente haría algo por Creative Commons, pero en la realidad creo que prefiero la protección de una oficina de propiedad intelectual. Y lo que yo pediría es que las oficinas de propiedad intelectual copiaran el esquema de Creative Commons, que es lo que tienen que hacer. Nos vamos a comer. Se non hai máis preguntas, pechamos a sesión de antes de comer, pero preparamos para vir despois máis descansados para de tarde. Moitas gracias a vosotros. A Roberto Janeiro e da firma de abogados H&A por estar aquí, por facer este esforzo de vir presencialmente a falarnos dun tema que non só é interesante, sino que é estratégico para as empresas e para os creadores. Moitas gracias. Vémonos logo. Gracias. Gracias.